Boas tardes. Son as 8 da tarde e iniciamos a sesión ordinaria do Pleno deste mes de setembro con varios puntos da orde do día, pero antes de nada quería comunicarlle aos aquí presentes que é a miña intención como presidente deste Pleno e deste Concello manter un minuto de silencio en señal de respeto polo pasamento do fillo predilecto do Concello de Dodro, Pepe Domingo Castaño Solar. Cousa que sucedeu o pasado domingo. Cando, se vostedes queren, Queríamos expoñer unha cuestión de orden precisamente relativa ao orden do día da sesión plenaria e queríamos se nos facilitaba vostede e nos daba un tempo para. Pero corresponde agora un orden de día? Sí. Bueno, pues adiante, non? Gracias. Alcalde, súa é a competencia de elaborar a orden do día e súa é a responsabilidade. Recoñecemos que, co debido respeto e a debida prudencia, que nos sentimos contrariados ou extrañados co informe emitido pola señora secretaria respecto ao réximen aplicable ás mocións, pero insisto, é a súa responsabilidade facer a orden do día desta forma restrictiva do dereito fundamental de participación política dos grupos municipais, unha orden do día en que non aparecen reflejadas algunhas mocións con independencia de que finalmente se poidan tramitar como mocións de urxencia. Alcalde, pretende vostede reducir ao mínimo a posibilidade de presentar mocións. Pretende vostede reducir a voz dos seus veciños a un rogo, unha figura que, ademais, non debería de ser unha iniciativa de referencia para os grupos da oposición nunha sociedade democrática. Pensábamos que a polémica se iba a centrar na discusión de se as mocións han de resultar de obrigado cumprimento para vostede e para o seu goberno. Polémica que, en principio ou en xeral, tería unha resposta fácil. Non resultan de obrigado cumprimento, nin xurídico nin ninguna outra maneira, pero sí son un mandato político que un goberno de precario apoio como o seu debería de atender. Pensábamos, como decía, que a polémica iba a centrar sobre o posible carácter vinculante das mocións, pero vostede elevou o motivo da polémica e doulle unha volta de torca á orden do día deste pleno para excluir delas todas as mocións, ou prácticamente todas. Vostede non respecta o espírito da lei. En 1999, o legislador decideu otorgar maiores competencias aos alcaldes e aos gobernos locais a cambio de dotar ao Pleno de maiores posibilidades de debate. Esta contraprestación en favor do Pleno é máis importante, se cabe, no caso de alcaldes como vostede que teñen un precario apoio. Saio adiantamos, non aceptamos que as nosas mocións queden reducidas a rogos e duidamos que deban tramitarse solo pola vía de urxencia. Nós non defenderemos como rogos iniciativas que han de ser defendidas como mocións. Alcalde, se non chegamos a un acordo institucional e se é necesario, solicitaremos un novo informe xurídico que aclare o porqué destas restriccións das mocións non resolutorias de control. Por exemplo, preguntámonos se pode unha interpretación do RON deixar sin virtualidade as mocións non urxentes
e non resolutorias en base á lei, ao artículo 46 da Lei de Bases. Ou, por exemplo, afirmamos que non deixa de resultar paradóxico que se nos permita presentar mocións de asuntos que competen a outras administracións ou outros poderes públicos e, sin embargo, non se nos permita presentar mocións que competen ao Concello de Dodro. Alcalde, ninguén pretende invadir as súas competencias. Só pretendemos expresar a opinión no pleno das nosas ideas e da nosa postura. Hai moitos asuntos municipales que son da súa exclusiva competencia, pero sin invadir xurídicamente a mesma son políticamente da nosa incumbencia. Se non chegamos a un acordo institucional e, se é necesario, tamén promoveremos unha modificación do Regulamento Orgánico Municipal. E se non chegamos a un acordo institucional e é necesario, tamén defenderemos no ámbito institucional o mesmo no ámbito xurisdiccional o noso dereito fundamental á participación política e á representación dos veciños. Este é un mal comenzo de mandato, cun alcalde que, ademais, quere reducir as posibilidades de debate en pleno. O seu comportamento é revelador de medo. Sí, medo. Non de medo a que invadamos as súas competencias, que desde logo, nós non as imos a invadir, sino de medo a escoitar ao parecer dunha maioría alternativa. Alcalde, recapacite. Sentémonos a falar e a interpretar o dereito fundamental de participación política da maneira máis favorable e efectividade da mesma, como señala o Tribunal Constitucional. Si para que vostede cualifique as nosas mocións como mocións de control non resolutorias é necesario que, en vez de propoñer acordos, nós instemos ao Goberno, sentémonos a falar e falémolo. O importante é evitar un conflito institucional, a judicialización deste asunto. O importante é garantir que a opinión plural dos veciños queda asegurada neste pleno. Opinións plurais relativas a asuntos que son de competencia xurídica do alcalde e do grupo de goberno. Sí, certo, pero da competencia política de todos. Alcalde, pedímoslle, antes de empezar o pleno, que por favor recapacite. Gracias. Moitas gracias. Pasamos ao punto 1 da orde do día, dación en conta dos decretos da alcaldía. Como vostedes saben, os decretos están a disposición dos concelleiros e xa son coñecidos polos concelleiros. Punto 2 son os decretos desde o número 346 ao 586 deste ano 2003. Pasamos ao punto 2 da orde do día, que son dación en conta da remisión da información económica orzamentaria do segundo trimestre do ano 2023. Dase en conta da documentación que se remiteu a través da Oficina Virtual de Coordinación Financiera, que son o período medio de pago do segundo trimestre do 23, o informe de execución trimestral do segundo trimestre do 23, os reparos do ano 2022, as líneas fundamentais do presuposto 2024 e o esforzo fiscal 2021. Punto 3 da orde do día, dación en conta do informe do control financiero dos exercicios 2020 e 2021 conforme a PACF 2022. Conforme ao disposto no artigo 36 do Regulamento do Réxime Xurídico de Control Interno das entidades do sector público local de 28 de abril, os informes de control financiero deben ser remitidos polo órgano interventor á presidencia da entidade local e polo conduto deste órgano ao pleno da corporación para o seu coñecemento. A análise do informe constituirá un punto independente da orde do día na correspondente sesión plenaria. Este informe está para a consideración de todos os concelleiros e foi remitido a todos eles. Punto 4 da orde do día. Dación en conta do Plan Anual de Control Financiero 2023. O Plan Anual do Control Financiero de Exercicio 2023 por parte da Secretaría de Intervención foi elaborado e asinado en data 27 de 7 do 23 ao abeiro do indicado no texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, así como no Real Decreto 424/2017 de 29 de abril, polo que se regula o réxime xurídico de control interno das entidades do sector público local e dase en conta do mesmo ao pleno da corporación. Teñen todos os concelleiros á súa disposición antes da convocatoria, xunto coa convocatoria deste pleno. Punto 5 da orde do día. Dación en conta da designación de membros da Comisión Especial de Contas. En sesión plenaria do día 7 de xullo deste ano, acordouse constituir a Comisión Especial de Contas
e determinar a súa composición de xeito que estará integrada por 2 membros do Grupo Municipal Socialista, Francisco Xavier Castro Torís e Ramón Aboín Gómez como titulares e María Teresa Batalla Romero como suplente, designados na propia sesión plenaria. Un membro do Grupo Municipal do Partido Popular, María Soledad Bocagrela como titular e Ángel Jamardo Rei como suplente. 2 membros do Grupo Municipal Xente de Dodro, un membro do Grupo Municipal Unidade Veciñal de Dodro e un membro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. En cumprimento do disposto no Real Decreto 2568/1986 de 26 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das entidades locais da segundo pleno do Concello do seguinte, que foron presentados os seguintes escritos por parte dos grupos municipais que a continuación se indican a efectos de nomear os membros da Comisión Especial de Contas. O Grupo Municipal Xente de Dodro presentou que se comunica a designación de Valentín Alfonsín Somoza e de Sergio Boca Gómez como titulares. Segundo punto, o Grupo Municipal do BNG se comunica a designación de Xoan Bautista Mariño Boín como titular e o número 3, o Grupo Municipal Unidade Veciñal de Dodro presentou a designación de Xoan Xosé Vicente Franco como titular. Punto 6 da orde do día. Dación en conta ao pleno de asuntos varios. Aquí este punto incluye 2 cousas que o alcalde quere comunicar e é unha resolución, unha delas é a resolución da alcaldía deste pasado 18, do lunes pasado. O Pleno da Corporación Municipal acordou en sesión realizada o 7 de abril de 2022 conceder a don José Domingo Castaño Solar o título de fillo predilecto do Concello de Dodro polos méritos e circunstancias singulares que quedaron acreditadas na tramitación do expediente. No día de onte, 17 de setembro, coñeceuse a triste nova do seu pasamento, motivo polo cal esta alcaldía puxos en contacto coa súa familia e achegados a fin de expresarlles o noso máis sentido pésame e que nos pediron a práctica dun perfil baixo nas accións de condolencia que se puderan realizar por parte do Concello. O Regulamento de Honras e Distincións do Concello de Dodro, publicado no BOP, número 120, de 29 de xuño de 21, recolle no artigo 23 a posibilidade de decretar loito oficial podendo efectuarse por resolución da alcaldía nos casos de urxencia. E o artigo 26 recolle as accións que, previa reunión cos membros corporativos, se poden realizar. Considerando a petición expresa da familia do falecido de manter un perfil baixo nas citadas accións e tras consulta aos voceiros dos diferentes grupos municipais, considerando que nos atopamos ante un caso de urxencia en uso das facultades conferidas polo artigo 26, resolvo, primeiro, realizar as accións de entrega de homenaxe floral e nota necrolóxica e a presencia institucional nos actos fúnebres. Segundo, dar conta ao Pleno na vindeira sesión que se realice. E o segundo asunto que quero facer chegar ao Pleno desta corporación foi un bando que hoxe pola mañán me vin obrigado a asinar con bastante urxencia e que di o seguinte: Francisco Xavier Castro Tourís, alcalde presidente do Concello de Dodro, segundo as atribucións que me son propias, fago saber, en cumprimento do disposto no convenio de colaboración suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAMP e SEAGA en materia de prevención e defensa contra incendios forestais, para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias, ao que está adherido o Concello de Dodro, o personal de SEAGA levou a cabo entre o 31 do 8 e o 4 do 9 do 23 a primeira inspección para comprobar o estado de xestión da biomasa nas parcelas incluídas nas faixas secundarias das parroquias definidas no Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os incendios forestais do Concello. Esta inspección pretendía determinar a existencia ou inexistencia de maleza e especies arbóreas prohibidas, como é o caso de piñeiros, eucaliptos ou acacias, nas parcelas incluídas nas faixas das ditas parroquias. Como consecuencia desta inspección, as veciñas e veciños estades a recibir notificacións que informan dun resultado negativo da inspección e das súas posibles consecuencias, multa e execución subsidiaria. O Concello comprobou que unha parte moi importante dos resultados desta inspección non son correctos ou conteñen erros materiais importantes. En consecuencia, estáse revisando coa máxima urxencia todos os datos suministrados por SEAGA sobre a xestión de biomasa. Mentras tanto, quedarán sen efecto todas as notificacións recibidas relativas a esta cuestión. En Dodro, 21 de setembro do ano 2022. E o punto 7 do orde do día, que é o seguinte, é a aprobación, se procede, da acta da sesión do 7 de xullo, que teñen todos os concelleiros. Vou dar un turno de palabra
a cada portavoz do Partido Socialista. Aprobar a ata. Portavoz de Xente de Dodro. Sí, nada que decir. Portavoz de Partido Popular. Nada que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Nada que decir. Falta a do 14 de xullo, que é máis tamén por traer a pleno. Sí, traes esta. Vamos a pasar... Perdón, portavoz de BNG, disculpen. Sí. Hola, boas tardes. Boas tardes a todo o mundo. Non temos nada que dicir, Pois, moitas gracias. Pasamos á votación deste punto da aprobación da acta. Votos a favor da aprobación da acta. Queda aprobada por unanimidade dos presentes. Punto 8 da orde do día. O punto é participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos Posadicional 2/2023 da Deputación Provincial da Coruña. Aquí traese a aprobación a participación do Concello nunha serie de obras e hai unha enmenda presentada polo voceiro do Grupo Municipal Xente de Dodro que vai ler, entendo, supoño que querrá ler vostede ou... Moi ben, pois a emenda, según consta na lei, vese antes da proposta municipal. Entón, pois, adiante ca súa lectura, por favor. Ben, pois a emenda di así: sustituir os investimentos de suministro de furgoneta e pavimentación camiño AC305 San Xoán e outro, por a reforma da coberta do polideportivo municipal e a mellora das instalacións do campo de fútbol de Chenlo. Os motivos. Durante a recente campaña electoral, coido que todos os partidos aquí representados expuxeron a necesidade de construir unha nova depuradora en Dodriño e facer as reformas necesarias no polideportivo, así como facer as obras que precisa o campo de fútbol municipal en Chenlo. Ca financiación do POS que agora se presenta se podría financiar a reforma necesaria do polideportivo, o que permitiría o uso que se espera desa instalación municipal. O Concello xa dispón dunha memoria valorada por importe de 79.007,42 euros, de tal xeito que podríase empregar os 11.545,36 euros restantes e mellorar as instalacións do campo de fútbol de Chenlo. Bueno, queda evidente que o proxecto das luminarias o damos na nosa emenda, pois estaría incluído, lógicamente. Moi ben, moitas gracias. Voulle dar un turno aos portavoces de cada partido para unha vez escoitada a emenda do señor Somoza, pois cada portavoz terá dereito a un turno. Eu, de todas maneiras, antes de nada, quero dicirlle ao señor Alfonsín Somoza que é curioso que despois de 8 anos de alcalde, cando por primeira vez ven a compra, a adquisición dun vehículo para este Concello, un vehículo que supón un custe de 45.000 euros, pois vostede presente unha emenda para quitalo do POS adicional. Mire, señor Alfonsín, este Concello, desde o ano hasta o ano 2006, máis ou menos 2005, comprou un camión, un tractor, a furgoneta precisamente que pretendemos sustituir, que daquela época, unha furgoneta do ano 2000, dos inicios do 2000, unha subvención da Diputación gobernada naquele momento polo señor Lendoiro, pretendémola sustituir ahora con esta compra. Do ano 2011 ao ano 2019, recórdolle, durante 8 anos foi vostede alcalde, non comprou nin un solo material, nin un solo vehículo para este Concello. Todos os vehículos que hai no Concello, camión, furgoneta, dumper, minipala e un largo, etc., foron comprados desde o ano 2007 ao 2011, cun goberno progresista. É curioso, vostede estuvo 8 anos gobernando, achacando a deuda, a deuda recibida, non? A súa defensa durante 8 anos de inutilidade
completa política e de parálisis completa foi a deuda que lle deixaron os anteriores xestores. Vostede estuvo 8 anos aquí, non gastou nada, nin un euro en nada que fose tangible e que continuase no Concello a data de hoxe. É curioso que cando por fin nós pretendemos renovar un ben, como este coche roxo que todos coñecen, que anda por aí a caerse, que xera un gasto tremendo, a súa ocurrencia sea esta. No outro tema, xa, bueno, vou deixar ao concelleiro de Obras que vai a explicarlle a vostede a non oportunidade das súas propostas. Señora Buín, por favor. Sí, gracias. E o voceiro de xente de Dodro non suma ben ou non queren nos facer tontos. Vamos a ver, a mellora de enerxética da coberta do polideportivo, data aquí a memoria de marzo de 2003, equivale a 199.991,22 euros, moi superior ao importe do plan do POS adicional 2 que se vai a propoñer. Di tamén que a construción, a actuación proposta consiste na construción dunha sobrecuberta de chapa metálica sobre un aillante de lana de roca de 90 milímetros sobre a cuberta existente e a sustitución das luminarias existentes por outras máis eficientes. Xa digo, 200.000 euros, moi superior aos 108.000 que contamos co POS adicional. Bueno, tendo en conta as bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, o Plan Único dos Concellos do POS 2023, o financiamento de obras e a subministración a chegas provincial 22 e 23 dice que os proxectos e os pregos de prescripcións técnicas deberán presentarse por todas as obras e subministración incluídas neste plan, tanto do plan base como do plan complementario, ao que se fai referencia máis adiante. O importe mínimo de cada obra é de 30.000 euros. O IVA incluído, e de cada subministración é de 18.000 euros, IVA incluída. Non obstante, para o caso de plans adicionais, se a achega provincial asignada é inferior a 18.000 euros, o Concello podería solicitar unha subministración con organizamento inferior para axustarse á achega provincial asignada. Bueno, entonces o que consideramos desde o grupo municipal do PSOE que non ven a conta esa emenda. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular, por favor. Gracias, alcalde. Bueno, nós non sabemos o importe este de 79.000 euros ou de 199.000 que dio o portavoz do PSOE, cal é o real ou cal incluye cal. O que si vemos é que o portavoz de xente de Dodro deixa 11.545 euros para mellorar as instalacións do campo de fútbol de Chenlo, cando no anterior pleno do mes de xullo, Unidade Veciñal truxo unha moción con unha proposta para o cambio de luminarias precisamente cos cartos deste POS adicional, no que este grupo municipal do Partido Popular presentou unha emenda para que se invertira o resto dos cartos no arranxo de múltiples deficiencias que ten o campo de Chenlo. Aprobouse aquí por maioría e máis os 3 concelleiros de xente de Dodro votaron a favor e agora resulta que quere deixar solo 11.500 euros. Pois tampouco entendemos. Resulta que en xullo di unha cousa e agora di outra. Pois eu creo que merece unha explicación de por que este cambio en 2 meses e agora o campo de Chenlo solo merece 11.500 euros en lugar dos 108.000 aos que votou a favor no pasado mes de xullo. Nada máis que decir. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Boa tarde. Eu quería simplemente unha cuestión tamén de orde. Non sei se ven a conto a emenda, porque según vemos esta é unha proposta da alcaldía, o participar no plan provincial de obras é unha proposta da alcaldía. Según di o artigo 45 do RON, as emendas solamente se poñen unha proposta de modificación do ditame dunha proposición ou dunha moción, non dunha proposta. O RON diferencia entre proposicións e propostas. Se isto fora unha proposición, que non é, que é unha proposta da alcaldía, non cabe a emenda. Eso é o que nos pensamos. Agradezco ya a secretaria que nos explique isto, porque o vimos antes, a mí parecíame...
emendas, eso implicaría a obrigatoriedade de ter que organizar o Concello con comisións informativas. Pero as comisións informativas son as únicas, é o único órgano do cal derivan os dictames que despois poderían ser emendados. Entonces, a meu criterio, é algo que pode estudiar mellor e que a decisión sea outra, neste momento diríalle que non hai ningún problema presentar emendas ás propostas, simplemente porque entendo que a nomenclatura ou a definición que aparece aquí de proposta, pois que Era unha proposta tamén de... Bueno, nós evidentemente non vamos a apoiar a emenda porque as obras que van ao POS foron consensuadas e negociadas ca Unidade Veciñal de Dodro e evidentemente non vamos a apoiar esta proposta. Moitas gracias. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nada que dicir. Moi ben, bueno, pois entón entendo que vamos a proceder á votación desta emenda, pero tamén decir unha cousa antes de proceder á votación. Claro, o que pasa é que isto é un pouco novedoso, non? A emenda supón que isto, quero deixalo claro no pleno, o plazo finaliza o 29 de setembro para a presentación de proxectos na Diputación. Si ahora mismo aceptásemos calquera destas emendas ou calquera destas propostas, suporía posiblemente perder os 109.000 euros do POS adicional, porque é imposible que de aquí ao día 29 de setembro se den feitos e se den conseguidas se din as vamos a proceder á votación da emenda. Votos a favor da emenda. 3 votos. Votos en contra. Queda denegada a emenda. Entón pasamos á proposta. A proposta vamos a tratar agora. O concelleiro toma isto. Perdón por eso. Vamos a ver. O Pleno da Diputación da Coruña aprobou o Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal do Plan Único dos Concellos post-2023. O importe da checa provincial destinado ao financiamento do plan adicional para o Concello de Dodro polo reparto de maior da checa provincial é de 198.921,8 céntimos ou euros e céntimos para gastos correntes e investimento financieramente sostibles. Logo de ver que o POS adicional 2-2023 aprobaronse en dúas fases e que na primeira fase incluínose aquí por parte deste Concello a pavimentación do camiño da Marquesiña do Odriño e outro por importe de 44.544,61 euros e a pavimentación de accesos a AC 305 en Imo por importe de 45.673,70 euros. O total 90.218,31. Bueno, entón, que a maior achega provincial pendente para esta segunda fase do POS adicional 2-2023 para este Concello é de 108.702,77. A Alcaldía propón os seguintes acordos: participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos, Plan Adicional 2/2023 da Diputación Provincial, cuyas bases se conocen, o financiamento dos investimentos financieramente sostibles non solicitados na primeira fase do POS adicional 2/2023. Para esta, consideramos que son a suministración dunha furgoneta por importe de 45.000 euros, a sustitución das luminarias por outras LED a forro enerxético no campo de Chenlo por 18.149,99 e a pavimentación camiño AC 305 San Xoán de Leiño, que é desde o Concello da Veiga ao lugar de Castro, e outro. E o outro era un camiño transversal no lugar de Teallo
que vai desde a pista esta que vai de Cruz de Abelán e que vai hacia a aldea, para que sepamos cal é. E, bueno, o importe total son 108.702,77. E, segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos. Terceiro, incluir no orzamento municipal, como non hai aportación municipal para o 2023, entonces nada. Solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello a contratación e execución das obras e as subministracións incluídas no plan. Quinto, declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ningunha subvención. E sexto, autorizar a Diputación Provincial da Coruña a obter a certificación da Axencia Estatal Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social na que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E, por último, sétimo, facultar expresamente á Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo a correspondente expediente. Moitas gracias. Vou dar un turno a cada portavoz para que valoren o seu voto e a proposta da Alcaldía. Portavoz do Grupo Xente de Lodro. Ben, fai 2 meses se nos presentaba, se nos falábamos dunha inversión de 40.000 euros no campo de fútbol. 40.000. Ora pasamos a 18.000. E os que decían que había que meter 40.000 euros no campo de fútbol, ora din que hai que meter 18.000. E non 30.000 que é a nosa proposta. Ben. Non vou entrar, non vamos a ser mal pensados. Non vamos a ser mal pensados. Pero fai 2 meses a iluminación para o campo de fútbol de Cheldo costaba 40.000 euros. E aforrábamos 4.800 vatios. 2 meses despois, costa 18.000. En solamente 2 meses pasamos de 40.000 a 18.000 e aforramos 14.400 vatios. Pero vostedes están a favor de que ese remanente que queda, e non vamos a ser mal pensados onde vai a diferencia deses 22.000 euros ou para onde iba a ir, non vamos a ser mal pensados. Pero esa diferencia que xurde agora deciden non invertir no campo de fútbol de Chendo. Bien. Por certo, non sei que aforro se fai. Vostedes din que se aforraba. Aquí os señores do PSOE din que se aforra. Pero se vostedes van á memoria económica, di que a inversión non ten incidencia, nin nos ingresos, nin nos gastos. É dicir, que ao final non sabemos para que estamos gastando os cartos. Decían que íbamos a aforrar, pero se usted vai á memoria económica, diré que non ten incidencia. Entonces, para que invertimos? Bueno, pero digo, non vamos a ser mal pensados. Na campaña electoral fai solamente 4 meses, era moi urxente arreglar o polideportivo. Ninguén falaba nin da furgoneta, porque a furgoneta se deu de poñer mal nos últimos 3 meses. Ninguén falaba fai 4 meses do vehículo do Concello. Ninguén. Ninguén falaba da pista de Teario que pasa casualmente por diante da casa dunha membro da lista do PSOE. Ninguén falaba iso. Ora resulta que esa pista é moi urgente. É moi urgente. Porque, eso sí, os camiños de Teario, da aldea de Teario, o resto están empatenados. Dá gusto ver os camiños de Teario como están e como está a pista principal. Empatenada. Pero, casualmente, vamos a asfaltar outro camiño. Do que non se falaba fai 4 meses. Fai 4 meses, a urxencia era polideportivo e o campo de fútbol de Chenlo. 4 meses despois, nin é urxente o campo de fútbol, nin sabemos se nos vamos a aforrar algo ou non nos vamos a aforrar nada, nin sabemos onde vai a diferencia, a onde iba a ir a diferencia de 22.000 euros. Ora, todo cambiou. Ora, urxente é o coche. Bueno, por que traemos a emenda aquí? Porque é a forma de facer esas... Perdón, a emenda xa foi debatida, estamos debatendo a proposta, por favor. Nos traemos a emenda porque é a forma que ten a oposición de manter os criterios
dos programas que supostamente eran comuns. Agora xa non son comuns. Mire, dispón vostede dun remanente que o alcalde pode facer uso e abuso del. 20 segundos, Uso e abuso del, como xa fixo vostede para comprar a casa de Estrobe, e con ese remanente se pode vostede comprar ese coche que vostede di que é tan urxente. E dedicar o pos ao que supostamente fai 4 meses vostedes pensaban ou decían aos veciños que era urxente, pero que 4 meses despois xa non é urxente. Señor Alfonsín, gracias. Portavoz do Partido Popular, por favor. Gracias, alcalde. Bueno, inclúen dúas pistas, unha en Castro e outra en Teallo. É unha decisión do equipo de goberno para lanzar esas pistas. Hai moitas máis no Concello que teñen falta, pero, bueno, o equipo de goberno decideu esas e nós non imos a entrar en se a unhas lle fai máis falta ou a outras. Evidentemente, hai que arranxar todas. Inclúen unha partida de 45.000 euros para a compra dunha furgoneta. O equipo de goberno prioriza esta inversión e por iso está gobernando. Nós non imos a discutila si igual nós gastaríamos os cartos en outras cousas, pero, bueno, a decisión é súa. En canto ao cambio de luminarias de Chenlo, pois efectivamente, como decía o portavoz de Xente de Dodro, a nós tamén nos chama a atención que, bueno, rebaixan o consumo, cambian por LED e o importe do proxecto son 18.200 euros. Claro, chámanos a atención porque no pleno do mes de xullo, Unidade Veciñal presenta unha moción onde di que hai un proxecto para o cambio de luminarias por 40.000 euros. Entón, tamén se rebaixaba o consumo, se melloraba a iluminación, hai unha diferencia de máis do 50%, son 22.000 euros, e solicitamos ao equipo de goberno e ao portavoz do Partido Socialista, ou ben o alcalde, que nos diga a que se debe esta diferencia, a que se debe que ora coste o mesmo 22.000 euros menos. Así que sí que lle pedimos que, por favor, non lo explique. Aparte deso, volvo a repetir, igual que no turno de palabra da enmenda, no mes de xullo votouse aquí por maioría invertir estes 108.000 euros no campo de Chenlo para cambiar as luminarias e facer unha serie de obras nos vestiarios, na valla do fondo, na madeira do chan que está podre, no campo que se encharca e hai que arranxar os desagües, etc. Aprobouse por maioría que se iban a invertir os cartos aí. É verdad que as mocións non son vinculantes por o equipo de goberno, certo, totalmente certo. Pero, bueno, sí que é verdad que debería o equipo de goberno escoitar a oposición, porque, ademais, somos maioría, votouse por maioría, que o campo de Chenlo falle falta, non chega para arranxar o teito do polideportivo, evidentemente, entón, bueno, é un pouco un querer vender fume, decir que é algo que costa moitos máis cartos meter unha parte porque non vas a poder arranxar a mitad do tellado, pero sí que é verdad que as deficiencias do campo de Chenlo sí que se podían arranxar con estos cartos. Si se aprobou e vostedes preparan todo isto para presentar 2 meses despois, creo que tiñan tempo de escoitar un pouco a oposición e a maioría dos veciños que están aquí representados por 4 partidos políticos na oposición. Nada máis que decir. Moitas gracias, portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, decirlle a todos os veciños que están aquí que a nós, a Unidade Veciñal de Dodro, chamousenos para consensuar e negociar este pos. O día 5 de setembro, ás 12 da mañán, estivemos precisamente aquí no Concello negociando este pos. Son as obras que nós lle pedimos, basicamente, son todas as obras. Nós, en vez da obra que vai desde a AC 305 a Marquesilla de Castro, pedíramos o asfaltado desde a Cruz do Abelán hasta a Chisca, quedamos pendentes de que estaba pendiente dun informe de secretaría para poder facela, para poder abordala. A ver agora no próximo turno de palabra nos di o voceiro do PSOE que pasou con esa pista. Quedamos en que se non iba esa, que iría a de Castro. Tamén lle pedimos, nesa reunión, lle pedimos ao grupo do PSOE
ao Goberno, a entrada a Teao en asfalto quente, eso tamén o pedimos, parece ser que teñen un proxecto de asfaltar a entrada a Teao en asfalto quente, porque é unha das aldeas máis importantes, ou aldea grande, que non ten entrada en asfalto quente. Parece ser que o proxecto sobrepasaba todo o importe do POS e que non era posible ese asfaltado. Bueno, vemos que esta é a maneira de gobernar. Si teñen unha minoría absoluta, como teñen, que teñen unha minoría absoluta, teñen que gobernar conforme están facendo, teñen que negociar, que é a maneira de sacar os asuntos adiantes. Teñen que vostedes negociar. E non, en base a un informe, quitarlle o contido todo ao pleno do Concello. Creemos que esta é a maneira. Seguiremos negociando o que faga falta sempre cando non se lle quite o contido ao pleno. Non é de recibo que presentemos mocións para ben dos veciños e que unhas horas antes da convocatoria do pleno que se nos la retire e que se nos impida traelas a pleno. Son mocións para beneficio de todos os veciños de Dodro. Moi ben. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, por parte do Bloque Nacionalista Galego de Dodro, pois fomos consultados, a primeira vez que creo que recordar que fomos consultados polo parte do equipo de goberno para unha decisión de tipo económico, e sí que estivemos de acordo e propuxemos tamén, creo que con bo criterio, o feito que aquí nos trae. Os cartos son os que son, as necesidades que hai xente que, claro, como non vive en Dodro, non as ve, non as sabe, xa hai moito tempo que non está na terra, e, polo tanto, nos pensamos que veríamos moi urxente as compras, e, por suposto, entendemos que nós non estamos no goberno, que fixeron ben os números para que teñamos luces que nos las dera a máis, non só o campo de Chenlo, verdad? As luces, pero entendemos que vai haber un aforro. E, polo tanto, nós vamos a apoiar esta proposta que parte do equipo de goberno, que intentamos mellorar desde o Bloque Nacionalista Galego e que conte con nós sempre para este tipo de apoios. Moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista para contestar a estas intervencións. Gracias. Bueno, decirlle que agora o voceiro de xente de Dodro interésase moito por o Club Deportivo Dodro, campo de fútbol. Desde o ano 2011 ao 2019 non lle dou ni un duro, ni un euro, xa daquela xa estábamos co euro e todo eso. Simplemente na época, no 2019, antes das eleccións, sí, creou unha subvención para o Club Deportivo Dodro de 4.000 euros, cabe recordar, non sei se 4 ou 3.000 euros que pagou o goberno na pasada legislatura, a única. Agora interésase moito por o Club Deportivo Dodro, cando antes non se interesaba para nada. Respecto á diferencia ou de outras obras que vai haber no campo de fútbol, como é eso, as melloras que hai que facer nos vestuarios e todo eso, consideramos que debémoslo facer por administración ou por medios propios, o propio Concello, sin metelo ese. É evidente, señor Alfonsín, que o aforro con as luces LED é evidente ese aforro que se vai a producir. O cambio de considerar o cambio polideportivo furgoneta, non sei, polideportivo, claro que é interesante, porque non chova dentro e todas as melloras, pero, como dixera antes, son 200.000 euros. A furgoneta son 45.000. A 45.000 euros de vostede, que já tiña necesidades, tanto a furgoneta como o trator e outros e o camión do lixo, tamén que ten moitas necesidades, usted non se preocupou en nada de melloralo, en nada, nin adquirir unha nova maquinaria, nin agora, nin antes, nunca. Respecto aos camiños de Teallo que utilizan, fala usted dunha persoa que iba na candidatura do PSOE,
pode libremente, cada un pode ir na candidatura que queira, tamén na súa foron os que foron, non foi algunha detalle tamén. Pois, bueno, usted dice que non se utiliza esa pista, claro, usted vive en Padrón, entonces non se utiliza esa pista, vale, non a utiliza, claro que utilizan esa pista, vai a usted mirar por ali, é a máis bacheada de todos que está dali, é a máis bacheada. O portavoz da unidade veciñal, que é verdad que o 5 de setembro estuvemos consensuando o de unha serie de obras e que tiñamos medido e presupuestado. Falamos, igual que co voceiro do PP, que falei o voceiro do PP, expuxamos as que estaban medidas e presupuestadas e tiñamos que encaixar en isto. Tamén dixemos que está a veciñase o post-2024 e que podíamos outros presupostos podemos incluir no plan no post do 2024. Bueno, respecto do camiño de Chisca de Besa, Cruz de Abelán, que estaba dividido en dúas partes, expuxenlle as miñas dúbidas da titularidade municipal ou non. E sigo cas mesmas dúbidas, non o sei, e poñerlo, arriscarnos a facer esa que ao final non se pode levar a cabo, non consideramos que debía de ser así. E que con eso creo que contestei a todo o que se me preguntaba. Eu quería dicirlle aos portavoces, bueno, gracias pola comprensión aos que así a mostraron, e ao portavoz de Xente de Odro dicirlle que vostede parece que ten un problema de comprensión lectora. Cando se refere a que non se modifican os ingresos nin os gastos, se refere ao orzamento municipal, porque realmente o que fai a subvención é que non ten aportación municipal. Non se refire a que se van a modificar os gastos, porque senón há lugar na subvención. Ese informe económico vai de outra cousa. Segunda cousa, o tema das pistas, eu entendo efectivamente a todo o mundo, todos queremos ter o Concello de Odro, eu poño exemplo como se fora Suiza, nos encantaría que todo estuvera en quente. De feito, temos todas as pistas que pensamos que precisan arranxo, témolas todas nos dous precios, para que o entendades, vos e os veciños, en bacheo normal, con un riego e asfaltado en quente. Evidentemente, o acceso de Teallo, que ten varios kilómetros, bueno, é que nos fai falta cartos prácticamente do orzamento da Xunta de Galicia, non? Que non o desbotamos, pero, que non o desbotamos, pero, en todo caso, é un orzamento moi importante. Todas as pistas que temos previstas e que pensamos que son necesarias no Concello neste pos e no seguinte foron valoradas das dúas maneiras, o que chamamos asfalto en quente e o que chamamos riego asfáltico, non? Por que o digo? Porque, bueno, trataremos de levar a cabo todo o que podamos, pero ahora mismo os ingresos que recibe o Concello de Odro, como vostedes saben, e algún antes que a min debería saber, pois son limitados e son os que son. Bueno, disculpa que, bueno, non sei por qué, pero, bueno, dígame. Nós o que pedíamos era desde a Cruz do Abelán a Teaio, non era desde a Paradejo a Teaio. Xa, bueno. Simplemente esa. Sí, bueno, a ver, aclare que porque isto xa... Bueno, a pista de Cruz de Abelán a Teaio sí que está valorada, e está valorada con tempo suficiente, pero iba a 80.000 ou 90.000 euros. Si facíamos parte, mitad, non sei, unha vez que se acometa, debíamos finalizada. Ese é o que consideramos nós. Perdón, dixo que están onde estás todas as respostas, pero eu preguntei a diferencia que hai... Hai da luz, do gasto. Contesta, sí. Contesta. Porque hai unha diferencia... O contesto, eu si queres. Mira, vamos a ver, a diferencia no importe das luminarias era que a actuación inicial nese proxecto, como era para ver se éramos capaces de presentarlle a unha subvención, incluía máis cousas. Incluía algúns traballos eléctricos, de reforzamento de liñas, etc. Isto é un axuste de mínimos, solamente, se vedes vos, incluye suministros, non ten man de obra, farase a colocación por medios propios para poder baixalo, porque no momento en que hai obra, digamos, é maior o importe. Entón, aquí o que se axustou foi, fixos un estudio de luminosidade, fixos un estudio do que é as luces, solamente as luces, e se chegou ao estudio de que isto sería o que facilitaría unha mellora importante no consumo e nas luces, e deixamos para máis adiante outro tipo de actuacións.
é que foi un axuste máximo do que era un proxecto generoso, basicamente, non? Entón, contiña cuadros, contiña unha serie de cousas que supoñemos que van a resistir porque os LEDs ocupan menos e teñen menos potencia. Eso foi o que nos dixeron os enxeñeiros. Basicamente, non desbotamos seguir invertindo no campo de fútbol de chan, en absoluto. En absoluto. Como ben dixo o concelleiro de Obras, vamos a facer todas as obras que poidamos, xa estamos facendo algunhas por administración, incluso con colaboración co Clube Deportivo Dodro, pero as outras irán pouco a pouco. Pensamos que este era un tema de urxencia e teñamos que asumir unha xestión de gasto razonable. Eso é un pouco a explicación. Eu non son electricista, eu aí non podo decir nada máis. Moitas gracias. Procedemos á votación, se vos parece, das propostas. Votos a favor da proposta presentada para a participación na segunda fase do Plan de Obras e Servicios. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Punto 9 da orde do día. A aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2022. A conta xeral do exercicio 2022 propónse o acordo, non? Que é aprobar a conta xeral do exercicio 2022 e, segundo, remitir a conta xeral aprobada xunto con toda a documentación que a integra a fiscalización do Tribunal de Contas e Consello de Contas, tal como se establece no artigo 212.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria, sustentabilidade financiera e demais normativa concordante. Este acordo xa conta con... A conta xa estuvo exposto ao público, non se presentaron reclamacións, non se presentaron reparos nin observacións, e logo aí a Comisión Especial de Contas tamén informou favorablemente, non? E por iso se trae ao pleno. Un turno por os portavoces, portavoz do Partido Socialista. Resumindo o que dixo o alcalde, claro, foi aprobado na Comisión Especial de Contas, exposto ao público, non houve reclamacións e agora está pendente a súa publicación e remisión da documentación ao Consello de Contas. Moitas gracias. Portavoz de Xente de Dodro. Bueno, pois nada máis, simplemente decir que nos facemos eco dos informes de intervención nos que se detecta graves irregularidades. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Gracias. Nos, en coherencia co que votamos na comisión no mes de xuño, ímonos a abster nas contas porque son as contas do equipo de goberno. Portavoz de Unidade Veciñal. A Unidade Veciñal formou parte do goberno anterior, formou parte da Comisión de Contas e votamos a favor xa daquela, da conta xeral, e imos a votar a favor tamén, claro. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, simplemente anunciamos que vamos a votar a favor. Moitas gracias. Pois procedemos á votación. Votos a favor da aprobación da conta xeral do exercicio 22. Votos en contra da aprobación. Abstencións. Moitas gracias. Punto 10 da orde do día. A pesar de o punto 10, no apartado C de pleno chamase mocións. Quero dicir que sí que se contemplan mocións e sí que se poden presentar mocións. De feito, a número 10 é unha moción chamada de urxencia polo Partido Popular que non é necesaria porque nos ROM nos últimos 4 anos... Perdón, Xente de Dodro, disculpen, teño ainda unha fixación, lamento moito o erro. Moción urxente do Grupo Xente de Dodro que, a pesar de poñer moción de urxencia como foi presentada antes de 72 horas de ser convocada a sesión, a convocatoria, non tiña por qué, é unha moción normal. Entonces, o portavoz do Grupo Xente de Dodro que a explique e que non la faga entender, por favor. Ben, con motivo da concentración forestal nas parroquias de San Xián de Laíña e Santa María de Dodro, estánse a facer as talas por parte dos propietarios para poder realizar a toma de posesión das parcelas novas. O importante número de propietarios e parcelas afectadas require de bastante tempo para que os madeireiros podan facer as talas no tempo fixado por parte da Consellería de Medio Rural.
Todo apunta a que vai a resultar difícil poder realizar todas as talas necesarias no prazo estipulado, pois os madeireiros non parece que teñen capacidade suficiente para absorber toda a madeira que hai que cortar antes de fin de ano. Nesta situación, resultaría aconsellable tomar algunha medida que facilite a realización das talas necesarias antes da toma da posesión das parcelas e evitar posibles conflictos entre propietarios que en nada beneficiarían á conclusión da concentración forestal. Por todo isto, Xente de Dodro propón o seguinte acordo. Primeiro, dar traslado á Consellería de Medio Rural da problemática que podría xurdir ante a ocupación de parcelas sen ter retirado a madeira existente. E segundo, solicitar da Consellería de Medio Rural medidas alternativas que permitan dar cumprimento á tala de madeiras e a toma de posesión das parcelas resultantes por parte dos seus novos propietarios. Moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista, por favor. Sí. Señor voceiro de Xente de Dodro, é coherente. Levamos máis de 20 anos que a concentración parcelaria dos montes de Santa María e San Xián de Leiño, Santa María de Dodro. Levan dicindo desde hai 4 ou 5 anos que os propietarios, en varias reunións que houve no polideportivo, non naquela na que usted lle retirou a palabra a un membro da xunta local, sacoulle o micrófono de todo para que usted expresara as súas opinións como quería. Usted era do máis interesados en que, como todos, de que a concentración viñera o máis pronto posible. O único que conseguiu foi retrasala, as súas ideas de cambio da zona industrial e todo eso. Bueno, digo eso porque repetían en reunión tras reunión que hubo cas empresas que levan o de concentración parcelaria e os representantes da Xunta de Galicia que lle recomendaban aos propietarios que cortasen a madeira. Ademais, creo que na última dixeron, agora que ten un bo precio a madeira, instábanos a que a vendesen canto antes. Sabemos agora que a madeira sufriu, o precio da madeira está sufrindo un baixón impresionante. A parte deso, sabemos cando, como todo, hai moita demanda, moita a venta, e os madeireiros aproveítanse como en outras circunstancias. E despois digo usted a Xunta de Galicia. Usted tuvo a oportunidade, hai tempo, de solicitar todos eses retrasos á Xunta de Galicia, porque non fixo. É unha orden da Consellería e será a Consellería a que o diga ou non. O que pasa é que consideramos que o 23 de decembro, o 24 de decembro, o novo titular da parcela ten todo o dereito do mundo a facerse dono ou propietario desa parcela. Poden chegar a uns acordos particulares e un outro. Mira, a mí non me dou tempo de cortar, pois podes esperar un pouco. Pois sí, pero non se pode negar ao que teña o dereito de poder tomar posesión desa parcela. Ese é o que pensamos desde o Partido Socialista. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Nós temos presentado unha pregunta en este sentido por este mismo tema. Ademais, a pregunta está presentada en tempo e forma, co cal queremos debatila. Nós pensamos, polo que manifestamos despois na pregunta que daremos lectura, que sí que é verdade que a nós trasladaronos moitos veciños e veciñas esta problemática, tamén madeireiros, de que non lles dá tempo a cortar, entre o inverno vai a ser máis difícil o acceso. É verdade que os madeireiros é o seu interés, pero os veciños e as veciñas non. Trasladannos, ademais, que hai moita xente que non dá encontrado as fincas porque xa pertenecía aos seus avós, etc. É un tema un pouco complicado. A nós tamén nos están trasladando este tipo de cousas. Non temos moito máis que decir. Nos presentamos unha pregunta máis ou menos planteando algo parecido. Moitas gracias. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Sí, decir que, efectivamente, conforme di o portavoz de Xente de Dodro e a portavoz do Partido Popular, a nós tamén nos trasladaron esa problemática dos veciños que ou non hai madeireiros suficientes e que non dan cortado toda a madeira. Entonces, evidentemente, igual que a portavoz do Partido Popular, imos a votar a favor. Moi ben. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, eu creo que
é certo que ao mellor nos pode coller o touro agora a estas alturas, pero que levamos moitos anos ca concentración parcelaria. E parece que, non sei se son os intereses dos nosos conveciños ou se é realmente o que estamos a defender os intereses de madeireiros. Eu creo que non é, repito, non é de este verán para adiante, cando a xente sabía que iba a vir a concentración parcelaria e tiñamos que, como xente que vivimos aquí, debíamos de ser un pouco conscientes de que realmente isto iba a vir e había que, se non deixarlo o que iba a ser o novo propietario, había que preocuparse polas fincas, non esperando agora. Por lo tanto, nós creemos que non procede realmente a moción. Moitas gracias. Bueno, eu, antes de pasar a votación, quería explicar que nós, o Partido Socialista, o Grupo Municipal do PSOE, non vai a ser responsable de un retraso máis nesta concentración. Esta concentración leva desde hai máis de 20 anos facéndose, a xente sabe as fincas que aportaron seus pais ou seus avós, ten as fichas de toda a documentación, números de parcela, nomes de parcela, desde hai anos. Deben estar amarillas as follas. Hai xente que durante este proceso cambiou hasta de propietario, tuvo tempo de ir ao rexistro, tuvo tempo de ir a catastro. As parcelas van a vir a nome dos actuales propietarios, no caso de heredeiros. Hai xente que vendeu a madeira hai 4 e 5 anos sabendo que as parcelas non iban ser súas e me parece injusto que a 5 meses da data que coñecemos todos desde hai definitiva desde xuño, creo que foi, non? A data definitiva coñeceuse en xuño e a data aproximada coñecíase desde hai máis de un ano, que agora nós non vamos a ser responsables do retraso. A moción vaise votar e, evidentemente, esta moción, que cumple toda a normativa de mocións, nós actuaremos con ela. Decir que non é cousa do Concello a decisión final, e se a decisión final é outra que a nós non nos parece a que debera ser, alá cada un ca súa consciencia, alá cada un ca súa toma de decisións. Vamos a proceder á votación da moción. Votos a favor da moción. Turno de peche. Perdón. Non sabía que quería un turno de peche, disculpe. Un turno de peche. Non, cando se expón a moción, normalmente dáse un turno de peche o que expón a moción. Xa sei que normalmente, pero bueno, xa teño moi cansado, disculpe. Bueno, dicir simplemente, recordarle que a concentración do monte estuvo paralizada 2 anos porque vostede non quiso tramitar unha modificación urbanística, que se veu obligado polo xuzgado a tramitar esa modificación urbanística e foi a partir dese momento cando se volveu a retomar a concentración. Foron bastante máis de 2 anos. Sobre o precio da madeira, reconozco, ante a señora Buín non sei nada. Se alguén sabe o que valen os pinos e o marxen que deixan os pinos, é o señora Buín, e aí sí que non lle vou a discutir nada. Creo que lle vai mal aos madeireiros, creo que lle vai mal aos propietarios, pero creo que a vostede creo que lle sigue indo de puta madre. Por alusión, sí. Bueno, sabe o que é o precio, o que ofrecen e o que pretende cada un. Eu sei as que vendín eu tamén me sinto, se vendín a madeira hai 3 anos ou 4 anos con un precio quizá ao mellor lixeramente inferior ao da hora, pero que aí hai uns meses, a primeiros de ano, estaba a madeira moi alta e cada vez vai baixando. Madeireiros, claro que se aproveitan desta situación. As fábricas non din que non recolle a madeira, si o que recollen é o puntal. O puntal si que non sufriu ese baixón, pero o outro si. E bueno, eu non son experto tasador, pero usted xa sabemos que usted que se dedica a transporte da madeira, o único que lle queda da súa empresa, pois sabrá algo tamén, home, do precio. Moitas gracias, señora Buín. Gracias pola explicación sobre o tema de puntal e madeira. En todo caso, máis ao meu favor, estes 2 anos que estuvo, según vostede, paralizada pola miña culpa, e non polo do persoaxe que decideu cambiar a modificar o pexón con esa afección, máis tempo que tiveron os veciños para retirar a madeira. En todo caso, a moción vótase, co que salga, pois, alá cada un. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, queda aprobada a moción.
entrou en plazo a 72 horas antes da convocatoria. Por favor. O 15 de outubro de 1977, o Congreso dos Deputados aprobou a Lei de Amnistía que seguiu o principio de reconciliación nacional que guiou a nosa transición á democracia. A amnistía era unha demanda social e unha necesaria e imprescindible impugnación do ordenamento xurídico da ditadura. Foi un dos instrumentos co que se puso punto final á represión que sufreu unha parte da sociedade española e un dos grandes acordos que consolidaron o noso camiño á democracia. Durante a tramitación da Constitución de 1978 debatouse a cuestión da amnistía, xa que se presentaron dúas enmendas para que as Cortes Xerais puidesen ter esa competencia. As emendas foron rexeitadas e, pola contra, aprobouse o artículo 62, que proíbe os indultos xerais, é dicir, que si existe no noso ordenamento e que está regulado na lei do indulto, debe ser sempre individualizado e nunca con carácter xeral. Nunha democracia europea consolidada como a española de 2023, unha amnistía, ademais, atenta contra algúns dos principios básicos do Estado de Dereito, como son a exclusividade do Poder Xudicial para xulgar e facer executar o xulgado, a igualdade na aplicación da lei e a seguridade xurídica. Nin o legislador, nin o Poder Executivo poden arrogarse a facultade de declarar inmune a un grupo de persoas, borrar os seus delitos e mesmo evitar que sexan xulgados como calquera outro cidadán. Todo iso, ademais, mentres que tanto o Tribunal de Xustiza da Unión Europea como o Tribunal Europeo dos Dereitos Humanos teñen pendente resolución referidas á cuestión sobre a que se expón a posibilidade de amnistía e que afectan a España. En 2017, produciuse un intento de insurrección por parte dos poderes públicos en Cataluña contra a orden constitucional. A reacción do Estado de Dereito foi a aplicación do artículo 155 da Constitución e a posta en marcha dos instrumentos penais contra os seus impulsores. O Tribunal Supremo condenou aos seus principales líderes a penas de 9 a 13 anos por sedición e malversación. Algúns dos seus principais responsables fuxiron ao estranxeiro. Dende entón, tratan de evitar a acción dos tribunais españois e europeos. Non foi o único que fixo. O pasado 5 de setembro, Puigdemont condicionou a gobernabilidade de España a que, entre outras cuestións, a aprobación dunha lei de amnistía que favoreza, entre outros, aos procesados polo referendo ilegal de 2017, en ocasións por feitos dunha violencia extrema. Non é a primeira vez que se expón esta cuestión. Xa no 2021 rexistrouse unha iniciativa destas características no Congreso e os letrados emitiron un informe contundente contrario á súa tramitación. Ademais, tanto Pedro Sánchez como ministros do seu goberno, Juan Carlos Campo, Fernando Grande Marlasca e Carmen Calvo, entre outros moitos dirixentes socialistas, afirmaron no pasado a inconstitucionalidade dunha posible amnistía. Os feitos xurídicos siguen igual, pero cambiaron as circunstancias políticas. Pedro Sánchez, nun intento desesperado por conservar a presidencia do goberno, abriuse a que se poida tramitar unha proposición de lei, ademais de supoñer unha inconstitucionalidade fragante. De novo, preténdese utilizar un atallo para evitar os controis de legalidade do Consello Xeneral do Poder Xudicial, a Fiscalía e o Consello de Estado. O prezo da presidencia non sería só exculpar a centenares de delitos, sino deslegitimizar o Estado de Dereito e branquear e considerar a legitimidade da sedición que levou a cabo. En definitiva, un inasubible prezo político para calquera gobernante decente é que a falta de rexeitamento explícito e contundente por parte do goberno está a causar unha profunda conmoción social. Polo tanto, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, rexeitar calquer tipo de amnistía ou indulto generalizado para calquera grupo de cidadáns, calquera que sexa o seu delito. Segundo, considerar que o imperio da lei é a expresión da vontade popular, tal e como establece o preámbulo da Constitución e compromete a todos os poderes para o seu cumprimento. Terceiro, anima aos dous partidos maioritarios a buscar acordo de Estado que eviten que a sociedade española se vexa comprometida a condicións ilegais de partidos independentistas. E carto, dar traslado destes acordos á Presidencia do Goberno, á Vicepresidencia Primeira e Ministerio de Asuntos Económicos e Transformación Digital, á Vicepresidencia Segunda e Ministerio de Traballo e Economía Social, ao Ministerio de Política Territorial e aos portavoces parlamentarios no Congreso e no Senado, así como á Xunta de Goberno da FEM.
Moi ben. Un turno para os portavoces. Portavoz do Partido Socialista. Sí, lamentamos aos veciños este debate, pero temos que decir o seguinte. Primeiro, a moción non é máis que unha cortina de fume ante a investidura mentira de Feijóo. Sen terse votado e constatado que o PP só pode apoiarse en Vox, o PP xa está intentando evitar a formación dun goberno progresista presidido por un socialista, Pedro Sánchez, que aínda non foi designado candidato polo rei. É inaudito ver a Feijóo e a todo o PP traballar máis contra a outra investidura que para a súa propia. 2. Non é que Feijóo non vai a ser presidente e prefira ir á oposición porque non acepte determinadas condicións. Non vai a selo porque moitos partidos non queren que a ultradereita sexa determinante na gobernabilidade. Os pactos de PP con Vox que non son asumibles para outras formacións políticas. O PNV non está pedindo amnistía nin referendos e deulle coa porta no nariz por que no paquete vai a ultradereita de Vox. 3. A única motivación de Feijóo é salvar o seu pelexo político e que non lle fagan o que el lle fixo a Pablo Casado por non acadar o seu obxectivo, gobernar. Nunha entrevista recente, La Razón, o 10 de 9 de 2023, decía que nunca he llegado dando codazos a ningún dirigente de mi partido, calquera o diría. 4. Só así se explica a súa proposta para gobernar 2 anos, para evitar a súa defenestración interna. Feijóo só trata de ganar tempo mentre fai perder o tempo aos españois. 5. É por iso esta moción, para facer perder o tempo aos españois. A moción parte dunha omisión importante. O PP, AP, entón, non apoiou a Constitución no Congreso e pideu a abstención no referendo do 6 de decembro de 1978. Agora quere facerse pasar polo sucesor de UCD, de Adolfo Suárez, pero non son o partido que fundaron Manuel Fraga e outros ministros franquistas. Tampouco apoiaron os estatutos de autonomía de algunhas comunidades autónomas e agora engloba no consenso constitucional. Esa é a historia constitucional do PP e é lamentable que trate de apropiarse do que é de todos. O PSOE estuvo sempre na Constitución, na súa redacción, no seu apoio, no referéndum e no seu cumprimento. Cando goberna o PSOE, a igualdade entre todos os ciudadanos está garantida. Amplíanse dereitos e se cumple a Constitución en toda España. Agás na sede de Génova do PP, onde sempre que este partido está na oposición bloquea a renovación do Consello General do Poder Judicial. En esta ocasión vai para casi 5 anos. Nin constitucionalistas de orixen, nin no seu cumplimento. 7. Sempre que os ciudadanos poñan o PP na oposición, empeza a apocalipse da ruptura de España e da ameaza á igualdade entre os españois. Pero cando o PP necesitou aos nacionalistas para gobernar, fixo o que fora como Aznar co pato do Majestic. Con ese, a Garda Civil de Tráfico saiu de Cataluña. Suprimíronse os gobernadores civiles, cedeuse o 30% do IRPF, permiteuse a Generalitat nomear aos presidentes dos portos de Estado en Cataluña e aprobouse unha lei de normalización lingüística en Cataluña da que nin o PP nin a dereita mediática deixaron nin pío. 8. Din que lles preocupa a igualdade, pero non teñen ningún reparo en asinar acordos para gobernar coa ultradereita, de Vox, nos que se pon en cuestión a igualdade de xénero e a violencia machista. 9. Din que lles preocupa a igualdade e votan en contra de todas as leis que supoñen avances en dereitos, como a do aborto, o matrimonio entre as persoas do mesmo sexo, a eutanasia, e perseveran na súa contra ata que se estrelan no Tribunal Constitucional, que é o máximo intérprete da Constitución, non o PP. 10. Din que lles preocupa a igualdade e o primeiro que fan é baixar os impostos aos máis ricos e suprimir a gratuidade dos comedores escolares como en Extremadura, así como deixar de ser gratuitos os libros de textos en Galicia desde que gobernan. 11. Din que lles preocupa a igualdade e votan en contra dunha reforma laboral que equilibra as relacións entre traballadores e empresarios e que conta co seu respaldo. Unha reforma laboral que fai que haxa case 21 millóns de afiliados á Seguridade Social, a cifra máis alta da nosa historia, e votan en contra da subida do salario mínimo interprofesional a 1.080 euros, para que sexa o 60% do salario medio. 12. Din que lles preocupa a igualdade e votan en contra da revalorización das pensións conforme ao IPC. 13. Din que lles preocupa a igualdade e votan en contra dos impostos a bancas enerxéticas. 14. Din que lles preocupa a igualdade e votan en contra da maior partida de bolsa de estudos, 2.520 millóns, para garantir a igualdade de acceso á educación. E poderíamos seguir. 15. Porque o fondo de cuestión para vostedes non é a igualdade, nin é a mutuación constitucional, nin o desmantelamento da nación. Efectivamente, profesor, pasaches os 4 minutos. Bueno, vale. De acordo, perdona. Avisámoslo antes, perdón. Portavoz de Xente de Dodro. Tú ben.
Sí, sí. Ben, non, o seguinte. Nada que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, eu dicirlle aquí aos veciños presentes que esperemos que non sexa así todos os plenos, porque senón vamos perder bastante audiencia. Precisamente para este tipo de mocións parece ser que é para o que vai quedar o pleno, se seguimos así nas seguintes sesións do pleno da corporación. Se vai quedar para isto, pois non sei, xa temos o público aquí, o salón de plenos cheo, creo que para o próximo non creo que veña ninguén. Eu creo que hai cousas moito máis importantes en Dodro que este tipo de mocións, que non creo que dos que hai aquí non lle preocupa a ninguén absolutamente nada. Este tipo de amnistías fiscales, me parece que eran, non? Para os eméritos, para, ou non sei, xa non lín a moción de que vai, xa non a lín. Entonces, o grupo da Unidade Veciñal de Dodro o que vai facer é que non vai votar nada, directamente. Se non se pronuncia ningún sentido, que vale a abstención. Vale, sí, pero non pronunciar. Portavoz do BNG, por favor. Con relación a esta moción intentarei ser máis breve que o portavoz do Partido Socialista. Vamos a ver. Propaganda. Propaganda escríbese con dous pés. Os dous pés do PP. Unha maniobra, entendemos nós, desde o BNG de distracción cunha lei que nin tan siquiera existe aínda. Propaganda para evitar falar e consensuar ou arranxar os problemas que verdadeiramente lle interesan ás habitantes de Dodro, as listaxes de espera nos Sergas, a súa privatización, por que non se construiu ningunha residencia en 14 anos. Dodro si ten centro de día, escola infantil, froito do traballo do BNG naquel goberno bipartito. Por que non traen aquí a moción que prexudica a Dodro pola débeda pública, a crise industrial, mesmo o polígono industrial que o Partido Popular estaba tan a favor e que os veciños non queren, porque non traen ao pleno medidas para evitar que aumenten os máis ou as máis de 300.000 persoas que marcharon fora do noso país nos últimos anos. Por que non discutimos aquí que vostedes renegan do galego de Dodro, do de Eusebio Lorenzo Baleirón, do de Rosalía, do das súas aboas, e só falan en poucos ámbitos como se tiveran que andar con pinganillo? Están depravados. Pois, un deputado electo por Madrid e un expresidente da Xunta, máis 13 deputados e deputadas electas polas circunscripcións galegas votaron antonte no Congreso contra a nosa lingua. Porque desde o PP da Xunta que está no goberno non houve ningún avance en materia de autogoberno, pero vostedes miran para Cataluña e non son capaces de ver o amor que Cataluña ten pola súa lingua, cultura e a terra. Aí sí, daquela sí. Era, creo recordar, non era Rajoy, era José María Aznar, que incluso soñaba en castellano, non, soñaba en catalán. Só naquela época iba de ganchete con Pujol. Bueno, e atrévense a decir que a amnistía non cabe na Constitución, mas, como xa ten sucedido, esta afirmación é falsa, pois a Constitución non fala en absoluto de amnistía. O PP considerou que o divorcio, o aborto, o matrimonio igualitario entre as persoas do mesmo sexo non entraba na Constitución e despois foron os primeiros en empregar todo isto. No BNG de Dodro non nos esquecemos do nefasto tampouco do nefasto goberno de Rajoy 2012, co ministro Montoro á cabeza. A amnistía fiscal que permitiría branquear a súa situación non das rentas máis desfavorecidas, políticos e empresarios implicados nas principais tramas de corrupción do Estado. Mas neste caso, o propio Tribunal Constitucional tumbou ese intento do PP de amnistía fiscal. Mire, estamos en Dodro para solucionar conflitos políticos. Así apoiaremos aqueles avances nesta liña que permitan desjudicializar a política e impulsar o diálogo e a negociación. Insistimos en que a súa política está sempre máis pendente de negar avances democráticos que en promovelos e, polo tanto, o BNG non vai colaborar nunha campaña de propaganda do Partido Popular e vai votar en contra da súa moción, porque nós si queremos e queremos que se debata do que realmente lle interesa á sociedade galega como a de Dodro, que desexa avances, liberdades en dereitos e en democracias. Bueno, pois un turno máis, non? Bueno, eu traía preparado aquí un turno de peche, pero de verdad que teño que empezar polo BNG porque cáusame... Bueno, non puden evitar reírme porque que vostede sepa ora o que soñan os demais é para aplaudilo, vamos. Se acaso nos paso os números que van a tocar na próxima lotería, xogamos todos e así.
Bueno, o que si lle prego é que, por favor, non insulte. Eu, de momento, non insultei a ninguén. A palabra depravados pode mirala no dicionario e prégolle que para vindeiros plenos e vindeiras intervencións, polo menos, cando se dirixa ao Grupo Municipal do Partido Popular de Dodro, non emplee ese tipo de palabras. En canto á unidade veciñal, bueno, lamentamos que a igualdade dos españoles non sea para vostedes un tema prioritario. Eu creo que a igualdade dos españoles vai máis alá de unhas siglas ou dunha formación. Nós defenderemos sempre a igualdade en calquer circunstancia e coste o que coste. Creo que é un privilegio de uns poucos, pero vai a ser un perjuicio para todos. E como creo que xa nos estendemos suficientemente, creemos que a amnistía é un tema grave, vamos a deixalo aí. Nós, por suposto, vamos a defender sempre a igualdade dos españoles. Moi ben, vamos a votar o texto da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Creo que se lle aprobada, non? Hai abstencións, perdón. Aquí temos por orden de chegada mocións urxentes, punto 12 da orde do día, para facer un exercicio de control da libertade de expresión no pleno. Parece que me está salindo bastante mal porque hai unha pila de mocións e ainda quedan moitas. Digo máis que nada porque queda chulo poñer a parir a un e pois que non se corresponda coa realidade. Digo que queda bastante chulo. Moción urxente, a primeira. Hai que votar primeiro a urxencia da moción. Por favor, o voceiro da Unidade Veciñal de Dodro que pode proceder a lela. Sí, bueno, decir que non podíamos meter esta moción na orde do día por un informe que se falou antes aquí, un informe da Secretaría encargado precisamente polo alcalde o día 13 de setembro. Perdón. Que decir que estaba dicindo que non podíamos metela na orde do día por un informe da Secretaría encargado polo alcalde o 13 de setembro, xusto fai unha semana, a semana pasada, e que nos foi entregado unhas horas antes de convocar o pleno, sin marxe ningún de actuación. Este informe baleira totalmente o contido do pleno municipal, este pleno municipal, o órgano de máxima representación dos veciños. Pero tamén é facultade do alcalde incluir as mocións que se traen a este pleno, directamente. Entonces, como non podemos metela no orde do día, tuvemos que meter por urxencia. Moi ben. Vamos a votar a urxencia. Vamos dar un turno a cada portavoz. Claro, non, deberías lela para convencernos da urxencia da moción. Perdón, unha cuestión de orden, por que? Ten que justificar a urxencia. Explicar porque entende que é urxencia. A urxencia foi porque non a podemos meter. A urxencia é porque non a podemos meter no pleno ordinario e porque queremos que canto antes o Goberno se poña a traballar na actualización do plan de ordenación municipal. Moi ben, bueno, pois, portavoces, votamos a urxencia da moción. Votos a favor? Bueno, parece que por unanimidade, non? Non sei, non me empastelado, pero creo que sí. Bueno, pois, por favor, pode proceder vostede á lectura da moción urxente que finalmente sí que se debate no pleno de forma urxente. O actual plan de ordenación municipal foi aprobado en 27 de decembro de 2010 e foi modificado xa en varias ocasións. En 8 de xaneiro de 2016 para delimitar un ámbito de solo urbanizable industrial en Salvanxe para a empresa FESBA. En 3 de decembro de 2018, modificación puntual do Pexón de Dodro coa finalidade de adaptar a delimitación do solo rústico de protección de costas ás disposicións da Lei 2
2016 do solo de Galicia que afectou ao solo rústico de protección de costas de Imo. En 10 de abril de 2019 para relocalizar o solo urbanizable industrial na Cancela Abrea e, finalmente, en 16 de decembro de 2021 para a corrección de varios erros nos camiños e modificacións das alineacións. No actual Pexón, o lugar da Revoltiña en Bexo está clasificado como solo urbanizable residencial, unifamiliar, o abeiro da Lei 9/2002 do 30 de decembro de ordenación urbanística e protección do medio rural de Galicia. Naquela altura foi o único xeito de que as casas afectadas non quedaran en solo rústico de protección agropecuario e pudieran gozar das mesmas vantaxes das vivendas que estaban incluídas na zona de núcleo rural, e a solución foi crear unha zona urbanizable, residencial, unifamiliar, segundo a empresa redactora do Pexón. Coa modificación da Lei do Solo en 10 de febreiro de 2016, os propietarios da Revoltiña deixaron de ter as vantaxes do solo urbanizable e solo poden facer obras tanto por parte do Concello como dos propietarios que sexan de urbanización. Non se poden levar os servicios básicos como o abastecemento de auga ou saneamento por parte do Concello e só se poden afrontar obras de escasa importancia nas vivendas. Nunha reunión mantida coa empresa encargada da redacción do Pexón de Dodro, e que se encargou tamén das modificacións anteriores, propuxo as seguintes modificacións, ou as seguintes solucións. Ampliación do actual núcleo rural de Bexo e incluir a Revoltiña, eliminación do solo urbanizable e deixar como solo rústico, desenvolver o plan parcial da zona urbanizable que supón que calquera obra de mellora das redes de saneamento ou abastecemento tería que ser asumido polos veciños. A eliminación dos solos urbanizables da Revoltiña e da zona da mina, da zona urbanizable industrial, onde se eliminou na modificación de 2019 polo goberno do PP, para cambiar pola Cancela Abrea, pasaríamos de 371 a 38 hectáreas, polo que existe a posibilidade de que a Xunta de Galicia autorice unha ampliación do núcleo rural unha vez que nos quedamos sin o 90% do solo urbanizable. Nesa mesma reunión, a empresa non descartou a posibilidade de ampliación do núcleo rural de Bexo e que se podía iniciar o proceso e esperar a resposta da Xunta de Galicia a medida que se foran aportando documentos. Tamén é necesario estudar a inclusión da zona da Bouza en Imo no núcleo rural existente, xa que na modificación de 3 de decembro de 2018 deixou varias vivendas fora de planeamento. Sabemos perfectamente da dificultade desta modificación por dita Lei do Solo de 2016 e do desenvolvemento actual da Lei de Protección da Paisaxe de Galicia, pero debemos tentar solucionar este problema que afecta a moitos veciños de Dodro. Aproveitando esta modificación, tamén se poden arranxar erros no Pexón como camiños que non están no catálogo, elementos arqueolóxicos que non existen e que xeran protección, outros que non están no catálogo, vías públicas mal reflexadas, etc. Por todo o anterior, a Unidade Veciñal de Dodro somete ao Pleno ao seguinte acordo. Instar ao equipo de goberno a iniciar o proceso de modificación do Pexón de Dodro para incluir a zona da Revoltiña como núcleo rural. Estudar a modificación da zona da Bouza en Imo para incluir tamén no núcleo rural de Imo e outros de características similares. Instar ao equipo de goberno a iniciar o proceso de corrección de erros varios que poden reflexarse no actual Pexón. Instar ao equipo de goberno a convocar unha reunión cos veciños afectados ou cos representantes políticos cunha periodicidade de 6 meses. A primeira en marzo de 2024. Moitas gracias. Portavoz do Partido Socialista, por favor. Sí, alégrome que a Unidade Veciñal copie o programa do PSOE, pero, bueno, indicarle que non é só a Revoltiña, a Bouza, ni nada, está Parafita, mira usted que me olvida, mas é da súa zona, está Tallós, etc. Hai moitas máis. Desde logo que sí, que somos partidarios desas modificacións, pero non hai que esquecer outras zonas máis. Bueno, pode dicir Lestrobe, en todos os sitios hai algunha. Gracias. Moitas gracias. Portavoz de Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Sí. Bueno, non podemos estar máis de acordo co corpo e cas propostas de unidade veciñal. Eu sí quero recordar, facer un pequeno inciso de que se o Pexón de Dodro está así foi porque o aprobou o goberno socialista no seu momento cando o alcalde era Arturo Díaz Díaz
e gobernaban en coalición. É verdade que aquí en Dodro non solamente temos os puntos que poñen na moción, sino que hai moitos máis. E hai moitos máis, ademais, incluso camiños que están como privados e son públicos, camiños que están como públicos e son privados. Eu creo que hai que dar unha volta a todo o pexón de Dodro e intentar modificar todo isto. Por suposto, vamos a apoiar a moción. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, bueno, o Bloque Nacionalista Galego está de acordo, como xa estuvo tamén no mandato pasado. Eu creo que todos no mandato pasado que estamos aquí, ou a maioría, xa falamos desto, non solamente do que se trae aquí no corpo da moción, falamos doutras zonas que hai que revisar no primeiro planeamento que fixo o goberno bipartito no que estaba o BNG. Nos imos a apoiar, por suposto, o que é a moción que trae a unidade veciñal, pero non ven sendo máis que a idea que xa partía do anterior mandato, insisto, de que unha vez que se puidera íbamos o goberno iba a intentar solventar, como se fixo no mandato anterior, os erros que había no pexón. Levará o seu tempo, o BNG de Dodro é consciente de que eso é unha tramitación longa e hai que empezar por algún lado, pero desde logo non hai que esquecer tampouco ningunha das outras que son tamén urxentes, tendo en conta que, insisto en que era algo que xa faláramos no mandato pasado e entendíamos desde o Bloque Nacionalista Galego que non faría falta que viñera aquí a moción, porque entendemos que o grupo de goberno fora cal fora que se poñería máis a obra para levar adiante o que os veciños nos transmitiron, non á unidade veciñal, non ao Partido Popular ou ao Partido Socialista e ao Bloque, senón a todos nós, porque todos nós falamos en algún momento nos mítines e nas xuntanzas ca veciñanza desas necesidades de corrección. Entón, benvidas sexan estas veciñanzas para todos os veciños que se farán, entendo, cando o goberno tamén o poida desenvolver co noso apoio que conten, por suposto. Moitas gracias. Un turno final para o... Sí, bueno, pues, xa non me olvido, un turno para o presentador da moción. Sí, para o presentador. Bueno, nada, simplemente agradecer o apoio dos grupos políticos, os representantes aquí dos veciños de Dodro, decirlle ao portavoz do Partido Socialista que a moción parte da zona urbanizable, que agora mesmo é a única que temos donde hai vivendas actualmente, precisamente en Bexo. É a problemática máis grande, afecta a 21 casas directamente. E, bueno, decirlle tamén ao portavoz do BNG que supoñemos todos que o iba a facer, pero isto que iba a facer esa modificación, pero, bueno, tamén é un aliciente para que o fagan, non vamos a supoñer que o van facer, vámonos a quedar quietos e que non fagan. Creo que é bo aprobar esta moción para un aliciente para este grupo de goberno que está en minoría absoluta, claro. Estaba dudando se calar ou facer uso do meu último turno como alcalde. Mirade, aos presentadores da moción advirto que vamos a votar a favor, aceptamos todos estes instamientos, pero quero recordarlle ao presentador da moción que dice nunha reunión mantenida coa empresa encargada de relación do pexón de Dodro e que se encargou tamén das modificacións anteriores, propuxo as seguintes solucións. Nesta reunión estaba o alcalde que foi o que convocou a reunión. Unha cousa que foi unha pena que non puxerades, porque así todo o mundo sabría que esta reunión convocou no alcalde e que foi en abril deste ano. Verdad? Sí. Vale, bien. Segunda cousa, para que vos conste a vos e ao resto. No ano 22, 26 do 12, este alcalde asinou unha informe de necesidade de modificación parcial do pexón para vos, gracias pola moción, pero estaba claro que se iba a facer. Repito, diciembre do ano 2012 dice a situación da aldea de Bexo, isto fixo eu, asinei eu, pasei, vouche dicir como acaba. A situación na aldea de Bexo, despois da confección do pexón do ano 2010, evolucionou prácticamente hacia o abandono. As previsións de crecemento elaboradas en aqueles anos víronse a esta data completamente equivocadas. 13 anos despois e varias modificacións puntuais do pexón do Concello de Dodro sin actuar sobre esta zona, parece que é a hora de afrontar unha modificación que evite os problemas que xerou a anterior normativa aos veciños e propietarios da parte norte da aldea de Bexo afectados polo solo urbanizable S-02.
Os aproximadamente 61.300 metros cuadrados que bordean a C305, a súa entrada de Bexo, en dirección á Ribeira, continúan sen desenvolver despois de máis de 10 anos de aprobado o plan, e xerando problemas incluso para a realización de obras públicas relacionadas co saneamento e outros abastecementos, como ben sabemos e sabíamos. Por todo anterior, en uso das facultades outorgadas polo artículo 21 da Lei de Base de Réxime Local, dispoño que pola arquitecta municipal se emita informe sobre a posibilidade de modificación do pexón en relación co suelo urbanizable S-02. Isto xerou un expediente que existe no Concello de Dodro con o número 2022/U032/0001 de modificación do pexón. Esta petición está iniciada desde diciembre do ano pasado polo que está aquí de alcalde. Vale? É dicir, gracias pola moción, pero o mellor vos que estabades no goberno anterior erades conscientes da reunión que tuvemos en abril da intención deste grupo de goberno. Non digo que non fora necesaria, sino simplemente que podría desconfiar e pois alégrome moitísimo, pero tamén quero que quede claro que as ideas veñen de onde veñen, salen de onde salen e a veces non somos todos tan listos. Vamos a proceder á votación, por favor. Votación da votos a favor da moción. Votos en contra? Abstencións? Moción seguinte urxente da Unidade Veciñal, axudas á natalidade. Esta tamén é urxente, tens que explicar a urxencia da moción, por favor. Portavoz da Unidade. Sí, pasounos como na outra, non pudemos, metémola xa fai máis dun mes, pero co informe de Secretaría parece que non podía ir. É unha moción para estudiar a posibilidade de actualización do plan estratégico de subvencións para incluir unha axuda de 600 euros por neno e que para que o instara o goberno canto antes se poña co tema que modifique ou que actualice o plan estratégico de subvención canto antes. Nadie quere decir nada. Votos a favor da urxencia. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Moi ben, pois, bueno, por favor, lea a moción e procederemos a debatila. O Concello de Dodro é un concello con saldo vexetativo negativo. Segundo o Instituto Galego de Estadística, no ano 2022 houbo en Dodro 9 nacementos por 38 defuncións, cun saldo vexetativo negativo de menos 29 persoas. Dodro é un concello ben situado xeográficamente ao carón do eixo atlántico, na boca da ría de Arousa e a menos de 30 minutos de cidades e vilas como Santiago de Compostela, Vilagarcía, Boiro, Padrón, Ribeira. É, polo tanto, un lugar idóneo para vivir e desenvolver unha vida familiar con plena comodidade. A pesar dunha localización inmellorable, as familias de Dodro e as que se podan asentar no futuro necesitan o apoio das administracións públicas en canto a inversión en infraestructuras, transporte e servizos. E así se teñen mellorado no pasado coa Unidade Veciñal de Dodro no Goberno Municipal, as escolas do CRA e o CPI Eusebio Lorenzo Baleirón. O Goberno Municipal ten tamén que impulsar medidas que faciliten a vida familiar con políticas atractivas para as familias, para intentar reverter esta situación continua de perda de población. Fai 2 meses foi aprobada por unanimidade deste pleno unha proposta da Unidade Veciñal de Dodro para poñer en marcha un servizo de madrugadores nas escolas do CRA e no CPI, o primeiro destas características no Concello de Dodro. Outro incentivo que pode ser importante para a familia nesta liña de apoio das administracións ás familias é unha axuda económica directa por nacemento, que xa fan nalgúns concellos, que por un lado axudaría económicamente ás familias neses primeiros meses, sobre todo as de menor renda, e lanzaría unha mensaxe clara sobre a vontade de colaboración do Concello de Dodro coas familias. O Concello de Dodro xa ten aprobado a través do seu Plan Estratégico de Subvencións 2021-2023 unha axuda directa por neno nacido no municipio para axudar ás familias que teñen crianza no seu primeiro ano de vida, cun custe presupuestado de 3.000 euros, pero non foron elaboradas as correspondentes bases de convocatoria, polo que foi imposible acceder ás persoas beneficiarias. Por todo o anterior, a Unidade Veciñal de Dodro somete ao Pleno o seguinte acordo: instar ao Goberno a estudiar a posibilidade de actualización
do Plan Estratégico de Subvención 2021-2023 para incluir unha axuda directa de 600 euros por neno nacido no municipio. Estudar a posibilidade de poñer en marcha para principios do 2024 as bases de convocatoria das axudas á natalidade de acordo ou mediante convenios coa Xunta de Galicia. Moi ben, un turno para os portavoces, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí. Amosámonos un pouco escépticos sobre se esas axudas van a mellorar o crecemento vegetativo de tal. De todas formas, nos parece boa idea e terán que ser consideradas nos orzamentos de 2024. Bueno, decirlle unha observación que iso de mellorar a unidade veciñal, as escolas do CRA e do CPI tuveron participación igual que os dous grupos políticos que, a parte de unidade veciñal, que formaban parte do goberno. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Si nada, apoyamos totalmente esta iniciativa e todas as que veñan así serán apoyadas. Si, nós tamén xa anunciamos que vamos a votar a favor, pero duvidamos de que ao mellor o Concello tiña competencias como para asumir axudas á natalidade, porque era algo que se intentou, creo recordar, ten que recordar aínda o resto de portavoces, que se intentou no mandato pasado. Entón, si é que eso cambiou, si é que o Concello pode, desde un punto de vista económico e legal, dar axudas á natalidade, o Benegade evidentemente vai a estar aí a favor. Senón, eu creo que o corpo da moción, sobre todo os acordos, están para que, xustamente, se non pode ser o Concello de Odro, si que a Xunta de Galiza ou mesmo a Deputación que poida investir máis nos nacementos que se producen en Dodro. Nós consideramos que, efectivamente, si o feito de ter nacementos en Dodro que pode axudar a fixar poboación, porque é o que realmente nos fai falta. Ter incentivos. Se temos unha gardería infantil, se temos un centro de día, temos unha sede do CRA, temos un CPI, porque non vamos, polo tanto, a fomentar máis que a xente viva aquí. Eu creo que é unha boa medida e esperemos que legislativamente se poida levar a cabo e tamén desde o punto de vista económico. Moitas grazas. Un quere facer algún turno máis final? Sí, lembrarlle aos veciños que o Plan Estratégico de Subvencións contemplaba 3.000 euros para repartir. É dicir que tamén o representante do BNG que precisamente si o Concello directamente non pode porque non ten as competencias para facelo, no segundo punto pon estudar a posibilidade de poñer en marcha as bases de convocatoria de axudas á natalidade de acordo ou mediante convenio ca Xunta de Galicia. O sea, que se non pode o Concello, polo menos que o paga ca Xunta de Galicia. Pois eu decir que, efectivamente, como moi ben dixo o noso portavoz, vamos a votar a favor. Recordar que moi ben vostede dixo na moción xa era un tema que viña anterior, non se pudo levar a cabo precisamente polas dúbidas da conveniencia ou da legalidade da medida por parte do Concello e, bueno, seguiremos traballando en isto. Vamos a votar a moción. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Terceira moción urxente, esta vez do Partido Popular, que dice, bueno, que ten que explicar a urxencia, va. Bueno, a urxencia ven dada polo que un pouco expliquei ao principio, non? Sorte tuvo unidade veciñal que unhas horas antes ou un día antes do pleno lle deron un informe. Nós recibímoslo cando recibimos a convocatoria. Vexo que non se nos trata a todos igual. Perdón, reciberon a todo o mundo igual, A nós non se nos mandou un día antes da convocatoria. Recibeunas Bueno, pois unhas horas. Recibeunas todo o mundo o mismo día, por favor. Que quede claro. Solo faltaría. Solo digo as palabras que dixo o portavoz da Unidade Veciñal, que me sorprenderon moito, claro. Igual se confundeu o portavoz da Unidade Veciñal. Nos vimos cando entramos na sede e estaba ali colgado o informe. Todo o mundo as veu. Todo o mundo as veu no mesmo día. A parte deso, esta moción é a seguinte que temos, nos presentámola en tempo e forma, con unhas propostas que se traían ao pleno para que se tiveran en conta. Según o informe da secretaria, ahora temos que instar a que o goberno municipal estudie a viabilidade
e, lógicamente, modificamos as mocións e non tivemos máis remedio que presentalas por urxente, ese é o motivo de que estén presentadas por urxente. Moi ben, bueno, pois, algunha intervención de algún portavoz máis? Pois pasamos a votar a oportunidade da urxencia, digamos. Votos a favor? Vexo que o intento de silenciar a oposición non me funciona de ninguna maneira. Por favor, lea a moción. Gracias. Na aldea de Lestrobe están instalados dende fai máis de 12 anos uns contenedores soterrados onde se encontra a fonte da Laxe. O lugar onde se instalaron estes contenedores non foi moi axeitado, xa que non parece o máis adecuado instalar contenedores ao lado dunha fonte pública e tampouco quedan moi estéticos colocados no medio da aldea xunto á estrada xeral. De todos é sabido, ademais, que non funcionan correctamente, nin son moi útiles, xa que se inundan con frecuencia e a veciñanza non pode usalos habitualmente, ademais de ter que sufrir os cheiros e o lixo fora dos contenedores a maioría dos días do ano. Parécenos máis apropiado para mellorar o entorno eliminar os contenedores soterrados, xa que non dan o servicio para o que foron creados, e darlles un uso máis axeitado á praza empedrando o chan e colocando uns bancos asentando así o entorno para que poda ser usado pola veciñanza. Polo cal propoñemos instar ao equipo de goberno a que estude a súa viabilidade e, en caso de que sexa factible, iniciar os trámites necesarios para a súa realización. Moi ben, portavoz do Partido Socialista. Sí, se antes lle decía a Unidade Veciñal copiar o programa, pois tamén ao Partido Popular decide que o tema da retirada dos colectores tamén estaba no programa do Partido Socialista. Decir tamén que eses colectores o que dan son problemas bastantes en todo o verán e no inverno e todo, a ruptura que rompe, que perde, que todo eso. O tema de empedrar e enlousar aquilo, bueno, xa requiere un orzamento que se estudiará e, por a nosa parte, non lle vexo máis problema. Portavoz de Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz de Unidade Veciñal. Nada que decir, estamos de acordo. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, creemos que é unha idea que hai que desenvolver, pero, bueno, en función tamén de como se dean os tempos políticos. Nós, desde logo, vamos a apoiar porque está todo o mundo sabedor de que os contedores soterrados están causando moitos problemas e, sobre todo, son tamén moi caros o seu mantemento. Moi ben, pois nada, decir tamén, efectivamente, que, como moi ben dixo o noso portavoz, estamos en eso, está encargado un proxecto de recheo e de aceptación desa plaza e que falta a dotación económica que o permita. Evidentemente, isto vai a traer a aprobación desta moción ou isto que nos está instando o equipo de goberno, e intentaremos plasmalo nos orzamentos do ano 2024 e, se somos capaces de xuntar os cartos, pois farase no ano 24. E, se non, pois tenemos que facer no 25, e se non no 26, e se non, virá outra o fará. Votos a favor da moción? Votos en contra? Moi ben, pois outra moción máis, esta vez tamén do Partido Popular, que tamén é urxente, e, bueno, pois, que valore a urxencia da moción ou que O argumento da urxencia é o mesmo que da anterior, co cal non a vou a repetir. No, espera, sí, temos la señora. Bueno, pois, se non hai ningún portavoz que queira facer unha pregunta ou algo, pois votamos a urxencia. De que vai a moción? A moción vai de... que non a temos, sí. Vale. A moción vai da... Sí ou non? De que? Do Parque de Manselle. Do Parque de Manselle. Dos terreos de Manselle do Parque. Está presentada en tempo e forma normal e polo motivo do informe tuvemos que presentar, modificar e presentala por urxente. Moi ben. Votos a favor... Procedemos... Procedemos a votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia? Votos en contra? Ningún. Queda aprobada a urxencia. Por favor, lea a moción. Na aldea de Manselle, das poucas do Concello que non ten parque infantil para os cativos,
Un parque infantil na aldea veñenos reclamando as veciñas e veciños dende fai xa bastantes anos. Somos coñecedores da complexidade de atopar un lugar axeitado onde se poida instalar na aldea, pero é función do Goberno buscar solucións e conseguir que toda a veciñanza das distintas aldeas do Concello poidan disfrutar de todos os servizos sin discriminar a ningunha. Manselle ben merece ter un lugar de desfrute e expansión para os cativos sin ter que trasladarse aos parques de outras aldeas. Por todo isto, instamos ao Goberno do Concello a que estude a viabilidade de dispoñer dun terreno na aldea de Manselle para a instalación dun parque infantil e, en caso de que sexa factible, inicie os trámites necesarios. Portavoz do Partido Socialista. Sí. No pasado mandato, o grupo de goberno daquela, o tripartito, estudiamos e quedamos de mirar onde íbamos a localizar o parque infantil. Había un terreo ali ao lado da fonte, pero son de dubidosa titularidade. Non se sabe se é dun veciño ou se é municipal. Iniciaron as xestións para iso e quedou así. Propúxose aos veciños facelo arriba no campo da festa, pero os veciños non son partidarios de estar no campo da festa como había antigamente, o parque estaba arriba, e así quedou. Portavoz de Xente de Dodro. Nada que dicir. Portavoz de Unidade Veciñal. Nos lembrarlle ao Partido Popular que Manselle está sin parque desde polo menos de sempre, o sea, que hai moitos anos, gobernou aquí o PP 28 anos, máis 8 máis, tampouco se fixo, o sea que, bueno, pero bueno, estamos de acordo con eso. Isto non é un debate, por favor, cada un está no seu uso da palabra. Rematou? Sí. Moi ben. Portavoz do BNG. Sí, nos parecenos como aos veciños de Manselle que necesitan un parque, as razóns coñecémolas todos e, sobre todo, o Partido Popular que levou aquí no goberno de Dodro moito tempo e non o fixo. Sin embargo, estou pensando agora mesmo que instalou un parque infantil entre Paisal e o Realiño, cando a mellor eses esforzos tiña que estar ao mellor destinados, non o sei, pero eu penso que ao mellor tiña que estar destinados a que ese parque infantil, creo que era por unha axuda da Deputación, ao mellor iban moi ben encaminhados se traballaran como deberían de traballar para Manselle e non estar ali como está agora mesmo naquele sitio que se falamos antes de titularidade, non sei de que titularidade estaríamos a falar daquel parque que está no Rialiño. Entón, eu creo que aqueles esforzos estiveron ben, pero foron insuficientes e, claro, estarán, lóxicamente, moi contrariados os veciños e veciñas de Manselle, tamén por iso que acabo de decir, por o parque instalado en non sei que tipo de terreos e ahora mismo está moi mal, en mal estado e ao mellor non é de tanto uso como podría ser en Manselle. Moi ben, bueno, pois nós efectivamente, bueno, se dixo moito, vamos a votar a favor, verdad? Sí. Outra cosa será como conseguimos, pero sí que se facemos se se encontra situación para o parque en Manselle, se se encontra financiamento, volvemos ao de sempre, ten que sair dos orzamentos do ano 24, o que non vai pasar é o que pasou efectivamente co parque de Rialiño Paisal, que está situado en lugares de dudosa propiedade municipal. De feito, a finca do parque entrou en concentración. Cousas que pasan con antigos gobernos neste Concello. Nós intentaremos, se o conseguimos, facelo ben e facelo, sobre todo, legalmente. Votos a favor do... perdón. Turno de peche, disculpe. Gracias. Bueno, con respecto ao BNG, trasladaremos aos veciños de Paisal e Rialiño que vostede non está de acordo con que eles tamén teñan un parque. Parece ser que hai que quitalos dun lado e poñelos en outro. Home, señor Mariño, non me parece moi ético. En canto ao que di do Estado, tanto vostede como alcalde do Estado do Parque, home, habrá que instarlle ao equipo de goberno que faga o mantemento que ten que facer e que teñan boas condicións. Eu, se está en mal estado, como comprenderá, non é culpa nosa. Nada máis que decir.
Mire, non entendeu o mensaxe. Ou Non non é se o estado explicou do parque, ou non nos explicamos ben. Seguro que é un fallo meu moi habitual. Non falamos do estado do parque, falamos da situación do parque nunha finca que non é propiedade do Concello. Non sabemos como foi posible a instalación dun equipamento público nunha finca privada. No. Recórdolle en varias fincas, non? Sí. Recórdolle que por parte do Concello se procedeu a unha limpeza dos robles que estaban abafando o parque de Rialiño e os propietarios dos robles foron os que se levaron, carballos. Os propietarios dos carballos é porque como hai xente que ten problemas co uso do galego no Parlamento, sei que aquí tamén tiñamos problemas con eso. Bueno, dos carballos ali foron retirar a ramaxe porque nos exixiron que eran carballos deles. Entón, quero dicir que sí, que vamos, que ahora se vai a ver a disposición do Concello para sacar isto adiante, non? Pero recordar que se vai facer mellor do que se fixo. Eso entendinho perfectamente, pero o señor Mariño si dixo está en mal estado. Palabras textuales, si non terán que repasar a grabación. Despois se saldrá na acta. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Ningún. Máis mocións de urxencia. A 12.5, presentada por o Grupo Xente de Dodro. Señor portavoz, por favor. Ben, presentes esta moción polos perxuicios que está a causar a unha familia a instalación duns lombos de asno no lugar do Piñón, para que se adopten as medidas necesarias para quitalo dali. Moi ben. Algún turno dos portavoces que queiran facer uso? Votamos a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia? Si se vota a favor da urxencia, dixe? Sí. Votos en contra? Abstencións? Por favor, queda aprobada a urxencia da moción. Pode ler vostede a moción. Ben. Fai uns meses, o goberno tripartito acordou construir un lombo de asno na zona do Piñón en Lestrobe. As razóns da construción deste lombo son descoñecidas e tampouco se recollen no expediente da obra ao que tivemos acceso. O ruído que provocan os vehículos ao pasar por riba deste lombo está a prexudicar a vida cotiá de algunhas persoas, as que, por certo, en ningún momento se lles informou dos motivos para construir ese lombo, nin tampouco das razóns para construílo no lugar onde se sitúa, a pesar de que esas persoas son directamente afectadas. Hai que engadir que no expediente tampouco figura o reformulo da obra e, polo tanto, tamén se desconoce os motivos da ubicación do lombo no lugar concreto. As persoas afectadas polos ruídos manifestaron ao señor Abuín Gómez o importante trastorno que lle supón a ubicación do lombo, afectándolles incluso a súa saúde persoal. Ademais de non terlle justificado por parte do señor Abuín Gómez nin os motivos da construción do lombo de asno nin da súa ubicación concreta, das manifestacións do tenente de alcalde trasladadas ás persoas afectadas, dedúcese que non ten a máis mínima intención de ter en conta os prexuicios que a obra do goberno tripartito está a causar á veciñanza e cambiar a ubicación do lombo de asno, supoñendo que fora necesario a súa construción. Por todo isto, Xente de Dodro propón o seguinte acordo. Primeiro, instar ao goberno municipal a adoptar as medidas necesarias para que no prazo dunha semana a contar dende o día de hoxe se retire o lombo de asno situado no Piñón de Lestrobe. Segundo, instar ao goberno para que explique aos medios os motivos que fan necesario a ubicación do lombo de asno e, nese caso, situar o lombo de asno de acordo cos veciños da zona e onde non perturbe a vida dos mesmos. Moi ben. Portavoz do Partido Socialista. Sí. Vamos a ver que aquí refírese a unha persoa, a min, que a ubicación dese lombo. Ese lombo de burro foi posto ali porque os veciños, non só a familia que a usted se indica, comunicaron que os coches ali iban a velocidade bastante pronunciada. Entón, consideramos que ao ir abaixo outros lombos de burro que ustedes mesmos instalaron e que encheron a reta de Lestrobe hasta a Feira dos Porcos, e chegaron, pois, uno
Non é? É dicir que o ruído non fan os lombos, o que os ruídos fan os vehículos que van a toda velocidade. Non habría necesidade poñer un sinal a 30 km por hora e que se respetase. Pero iso non é así. Bueno, é dicir, con respecto que non hai informe, digolle que o técnico aquí, Pablo Blanco Ferreiro, é enxeñeiro de camiños, canais e portos, como usted sabe, subscribe a petición do Concello de Odro en relación ao asunto e informa que a implantación dos lombos de asno ten a función principal de reducción da velocidade dos vehículos en puntos específicos no que é necesaria en prol dun incremento da seguridade viaria. Estes puntos soen ser intersección con outros viarios, proximidade ou chegada a núcleos ou vivendas illadas e como reforzo da limitación de velocidade en treitos nos que, polas súas características, se producen excesos de velocidade. O ruído que poidan provocar os vehículos ao seu paso polos mesmos depende directamente da velocidade a que o fagan e das características propias do vehículo. E para que conste os efectos oportunos, emítese o presente informe. Dodro, 20 de setembro de 2003. Pablo Blanco Ferreiro. Indicar que o Partido Socialista vai votar en contra. Portavoz de Partido Popular, por favor. Sí, sin entrar en personalizar a un portavoz ou a outro, e nombrar, esas cousas que fan algúns, nós pensamos que se realmente lle molesta a uns veciños porque o ten diante da porta, independientemente de se un coche vai a máis velocidade ou vai a menos, o que non se pode fastidiar a xente, por decirlo, dame igual a quen sea, non? Por decirlo así un pouco vulgarmente ou cotidianamente. Se un veciño ten na porta un lomo de asno que lle está todos os días toco, e nós vivimos en Dodro e queremos vivir un pouco tranquilos, pois tampouco parece moi de recibo, non? Nós realmente estamos de acordo con que se quite se os veciños están molestos. Portavoz de Unidade Vecinal. Sí, nós estamos de acordo e imos votar a favor, evidentemente. Tamén nos felicitamos por o último punto da moción que pon o portavoz que pon xente de Dodro, isto de chegar a acordo cos veciños. Benvido, caeu do cabalo, como a San Paulo. A cousa que non fixo vostede precisamente no cambio de polígono industrial, por exemplo, que non chegou a acordo co veciño. Felicitámonos que haxa que chegar a acordo co veciños. Desde a Unidade Veciñal de Dodro tamén pensamos que é fundamental, aínda que sea xuntarse cos veciños ali, plantearse o problema e máis a solución, pero falar sempre cos veciños. Neso estamos de acordo. E non se pode, en detrimento duns, favorecer a outros, evidentemente. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Nunca pensei falar tanto de lombos de burro nun pleno. Nós non estamos nin a favor nin en contra, nós estamos as medidas da seguridade vial son as que son. Entendemos que a medida é digamos agresiva, non é solamente aí, senón en todo o concello, en todos os concellos nos que hai, e nós entendemos que, desgraciadamente, ante a falta de civismo de algunha xente, non de todo o mundo, ante as indicacións de marcas viais verticais na estrada, un pode se ver obrigado a facer eso. Si entendemos que ten que ser consensuado coa veciñanza, benvidas sexan ese tipo de iniciativas, e desde logo se hai uns informes técnicos e hai unha necesidade para evitar uns males maiores, non llevemos a oportunidade de que agora que ao noso entender está funcionando, que haxa que retiralo ante unha única persoa, como parece que suxiren aquí no pleno. Nos vimos a votar en contra. Moi ben, bueno, pois eu decir simplemente que vamos se dixen antes, vamos a votar en contra. Entendemos que a seguridade é importante, a mellora na seguridade da zona foi importante desde a instalación. Entendo que vostede se refire ao último, non aos que puxo o goberno do Partido Popular cando vostede era alcalde anteriormente. Entendo que se refere ao que está correctamente pintado, que está correctamente señalizado. Entendo que se refere vostede a ese, non? Non?
Que hai outros que están mal pintados, que non teñen a correspondente señal e que levan ali algún tempo e que non sabemos si... Tamén na opinión, non sabemos se son 2, se é 1, se tal. En todo caso, nós vamos a votar en contra e en función do que salga como resultado, pois actuaremos en consecuencia. Votos a favor da moción? Pero que? Perdón. Turno de, non sei como se chama xa o turno. Disculpe, as horas son moi jodidas as horas. Teño, claro. Ás 8 da mañán. Bien visto. Ás 8 da mañán. Vámoslo poñer para que non veña nadie. Xa o pillo. Sí, anda. Sí, ás 8 da mañán. Vámoslo poñer para que non veña nadie. Bueno, decir que estos lombos de asno, como se refiren os informes, pois sempre se puxeron de acordo cos veciños, sempre é petición veciñal. Se agora non están pintados, pois será que de vez en cando hai que pintalos. Únicamente indicar que si a Unidade Veciñal e o Partido Popular deciden votar a favor, pois esperemos que, como di o acordo, o segundo acordo, pois que o Goberno respete a vontade da maioría e cumpra o prazo que se indica aí. Nada máis. Moi ben, gracias. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Ninguna. Queda aprobada a moción. Seguinte. Ahora pasamos, non hai máis mocións urxentes, polo que se ve, víronse todas. Hai un rogo escrito presentado pola portavoz do Partido Popular. Por favor. Sí, recibimos pola sede electrónica con data 11 de agosto a acta da Xunta de Goberno local do 24 de xaneiro deste ano, case 7 meses despois. Con data 15 de agosto recibimos 9 actas de Xunta de Goberno correspondentes a xuntas realizadas dos meses de febreiro en diante. Ter que revisar 11 actas de golpe 8 meses despois de realizarse a Xunta de Goberno impide á oposición fiscalizar e revisar a acción do Goberno, aparte de ser pouco operativo e deixar entrever a mala xestión por parte do Goberno. Ademais, varias das actas veñen sin nomear cada data, polo que o traballo aínda é máis arduo, se cabe. Polo cal pregamos que as actas da Xunta de Goberno se remitan a todos os concelleiros no prazo máximo de 15 días dende a súa realización e que os archivos se suban á sede electrónica nomeados coa data da Xunta para unha fácil identificación. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao turno de preguntas. Rogos orais? Perdón, rogos orais, hai algún? Moi ben, pois numérense. Non sei cantos hai. Pero vamos a manter un orden, se hai máis rogos orais. Vamos dando por... Hai máis rogos orais por aquí? Hai algún rogo orais, por favor? Bueno, pois... Comece, por favor. Bueno, eu levo pouquiño tempo de concellal aquí en Dodro e todo o que sabía dos plenos, basicamente, era todo o que ia fora. E desde que son concellal, pois, se antes pensaba que era malo, creo que é bastante peor. Falades de, por exemplo, dictaduras de Franco, pero, bueno, visto o éxito deste último informe con que empezamos o pleno, non sei. En fin, falabades antes tamén do horario, creo que a partir de hora da igual o horario, porque, total, non vimos aquí a nada. Non podemos facer ninguna proposta, e o que sí que está moi ben é que as mocións que ahora se aproban por maioría de todo o pleno, mañán dá igual, se as queredes facer ou se non, porque, total, é unha decisión vosa. Tamén vimos aquí ao pleno a dirimir asuntos persoais. Non creo que esta xente que vai aquí vexa, a non ser que se queira vir a escachar de risa, vexo que hai unha cousa personal aí entre varios membros da corporación que tampouco non entendo. Despois, unha cousa que engadimos hoxe, despois de todos os plenos, que son as amenazas. Non? É dicir, votamos o pleno da Madeira, e entonces, claro, o goberno, a moción da Madeira, ese pleno, o goberno sí que lle vai a dar para adiante, e que se teñen consecuencias se se atrasa máis a concentración parcelaria. En cambio, na moción da amnistía, aí, se hai amnistía, non vai ser culpa do goberno, non vai a ser. Vale. Entón, claro, eu o que rogo
é que viñamos aquí a traballar por Dodro e a facer cousas como hai que facer, non aquí a temas persoais e este tipo de chorradas que me dá a impresión de que vimos aquí. E, sobre todo, unha cousa que tamén me molesta, supoño que a toda a xente, é que cando unha persona está falando con outra, que non este mirando o teléfono, tablets e todo eso. Ese é o meu rol. Moitas gracias. Xoan Xosé teña outro tamén, non? Sí. Ora, sí. Era un rogo para o conselleiro de... É un rogo para o conselleiro de Obras e Urbanismo, a ver se hai posibilidade de instar ao conselleiro para que, a ver se hai posibilidade de sinalizar selección horizontal, ou sea, pintar a carretera de Teaio a Bustelo, porque polo menos, ou meter elementos catadrióticos polas beiras, porque esa carretera, sobre todo para a xente de Bustelo, é unha carretera que é bastante complicada para ir de noite ou cando hai néboa, é unha das carreteras que non está sinalizada e rogamos ao goberno que se poña a sinalizar esa carretera, a que vai de Teaio a Bustelo. Que poñamos nós personalmente ou que intentemos que pode máis moción que rogo? É un rogo, pero se poden personalmente non me importaría, Xa lle digo que non. Vale. Xa lle digo que eu non vou a pintar a carretera. Teño outro, bueno, moi ben, ten outro, adiante. Antes das eleccións, o parque infantil que hai na escola de Lestrobe foi arranxado urxentemente por unha empresa que veu a toda a leche para arranxos varios. Arranxouse precisamente ali o parque de Lestrobe, na escola, para poñer un elemento de xogo para os rapaces. Ese elemento creo que está sin colocar. Rogaríamos ao goberno que o colocaran canto antes, porque parece ser que no almacén ali parado. Moi ben, moitas gracias. Hai preguntas escritas. Hai unha pregunta escrita do señor Valentín Alfonsín Somoza. Hai preguntas escritas pendientes de contestar. Ten razón, sí, gracias, Moncho. Había dúas preguntas do pleno do último pleno sin contestar. Sí, esta é a primeira obra do seu goberno, a primeira obra do goberno tripartito, forminado en propiedade privada e entrada dunha parcela privada. Bueno, logo ratificou e dixo que era tripersonal. Bueno, indicarlle que esa obra, esa actuación a que pon de manifesto é a consecuencia doutra actuación súa de mellora do acceso ao parque empresarial e o bombeo, donde o que fixo foi un recrecemento do firme da carretera a máis de 1 metro, privando da entrada a unha finca particular que usted nada, como se nada. Usted todo o que fai no ben. Todo fai no ben, como fai estas sendas por aí, para que pasee, entre outras, non me parece mal, unha señora con un perrito que usted tanto detesta os cans, pero bueno, en eso sí. Ahora, o mantenimento non se fai, o mantenimento que o fagan os demais, a parte de outras obras. Todas as obras que fixo están ben feitas. Ahora, limitando o acceso a unha propiedade particular, a unha casa, dunha cancilla que hai ali, para poder entrar aquel. Entonces, consecuentemente, con botarlle un formigón procedente das obras de outra actuación que se fixo en Lestrobe, consideramos que estuvo ben feito. O que estuvo mal feito foi o crecemento e os recheos, todo eso na súa finca, sin autorización do propietario. Eso sí que estuvo ben feito. E outra... Non, era esa. Bueno, pois as horas son as preguntas escritas. Hai dúas preguntas presentadas polo portavoz de Xente de Dodro, por favor. Sí. Orado, ainda hai aquí. Hai as personales van despois. As orales van ao final, primeiro van as preguntas escritas. Sí. Pero están por un orden. Eu lamento decirlle que o orden que está no pleno. Si quere, cambiamos o orden, sin ningún problema. Pero está, non? Cando cheguemos ali xo vemos.
favor. Bueno, isto de que alguén se dirixa a persoas que non están nin siquiera aquí presentes di moito do señor alcalde e, por suposto, do señor Abuín, pero, bueno, sabendo como o señor alcalde tratou a súa familia, pois tampouco nos cae raro. En fin, sigo coa pregunta. O día 5 de xullo e o día 23 de agosto foi solicitada a copia do expediente relativo ás obras que se están a facer en Imo na nave adquirida polo Grupo González e anteriormente propiedade da empresa Refugio González. Dúas solicitudes. A día de hoxe ainda non tivemos resposta. En as xuntas de goberno anteriores, nas que ainda participaba tanto o señor Vicente como o señor Mariño, tampouco se incluye expediente que faga relación a ditas obras. Mentras, seguimos agardando pola copia do expediente en cuestión. Poden indicarnos cando foi concedido o permiso municipal para realizar as obras que se están a realizar na mencionada nave? A constancia que temos nós é que hai unhas solicitudes de comunicación previa e, como tal, pasamos ya ao arquitecto a vista da súa pregunta para que nos informe, será vostede informado en breve. Hai unhas solicitudes de comunicación previa. É dicir, que se están realizando durante meses estas obras sin que isto este aprobado. Vale. Siguiente pregunta. O mes pasado realizouse a presentación da restauración do retablo maior da Igrexa de San Xián, o que despertou gran interés polo traballo realizado. As actas das xuntas de goberno dos primeiros 6 meses do ano 2023 foron remitidas pola Secretaría recentemente, impedindo que a oposición tivera coñecemento das decisións do goberno. Hai que dicilo todo antes das eleccións, por se acaso. Non hai nesas actas ningún expediente que faga relación á concesión de permiso municipal para a restauración do retablo maior. Previamente á solicitude do expediente correspondiente, pódenos indicar cal é o número de expediente relativo ás obras de restauración do retablo maior da Igrexa de San Xián de Leiño e cando foi aprobada a autorización municipal para esas obras? A ver, señor Alfonsín. Señor Alfonsín, á vista da súa pregunta, só me cabe máis que, efectivamente, poñernos a buscar a licencia ou a petición desta obra xunto cas anteriores que realizou o anterior cura párroco, sendo vostede alcalde, a restauración de varios retablos na mesma iglesia, a colocación dunhas cañerías de plástico nunha iglesia, a reparación da cuberta na iglesia, sendo vostede alcalde, o anterior cura párroco fixo unha serie de actuacións e non atopamos en ningures licencia ninguna, nin comunicación previa tan siquiera desas obras. Entón, cando foi o asombro tan grande, parece mentira que vostede non sepa que a actuación sobre un ben mueble como é este en cuestión e que conta coa autorización de patrimonio polo seu propietario non necesita autorización municipal. É como se mañán vostede pinta un sofá na súa casa e ven alguén dos que estamos aquí a pedirnos a licencia de vostede. En todo caso, se ten vostede máis dúdas sobre esta obra, diríxese vostede ao cura párroco da parroquia, don Francisco Lampón Curra, e pregúntelle a él como fixo para que a Directora Xeral de Patrimonio viñera á inauguración do restauración do retablo e nadie aquí teña ningún problema con isto. Vostede, por favor, faga esta xestión. Moitas gracias. Algúna pregunta máis escrita? Non, vostede non ten máis escritas. Por favor, señora Boga, ten vostede aquí dúas preguntas escritas. Estou intentando repoñer a compostura ante determinadas manifestacións do portavoz de Xente de Dodro. Hai que ter un pouco de... Bueno, o peche de madeira do río Sanlufo, ao seu paso pola aldea de Vigo, está podre a madeira de case todo o peche e roto por algún sitio, sobre todo no tramo final onde o Concello xa colocou fai tempo uns valos que, por certo, están totalmente oxidados. Consideramos que pode ser un peligro que se encontre neste estado, aparte da sensación de abandono e pouco estético coa paisaxe e co entorno, polo que preguntamos
si teñen presupostado ou previsto o seu arranxo e cando poden acometer as obras para restituir este peche. A primeira pregunta non, e a segunda pregunta intentaremos incluir... Perdón. A primeira pregunta a resposta é non, e a segunda pregunta intentaremos destinar cartos no seguinte orzamento do ano 2024 para acometer esta obra. A seguinte, xa anunciei antes que tiñamos unha pregunta sobre este tema. A concentración parcelaria de Dodro Laíño 2 está xa a piques de rematar a data límite para a retirada do arborado, fixada polo Servizo de Infraestructuras Agrarias o día 23 de decembro do 23. Nos últimos días, varias veciñas e veciños fixeronos chegar diferentes queixas porque non lles dá tempo a cortar a madeira. En algúns casos é porque non dan atopado as fincas, en outros porque o madereiro ten moitas que cortar e non lle dá tempo, etc. Hai que ter en conta, ademais, que o traballo de corta vai xa ralentizar no momento en que empecen as choivas, xa que será máis complicado acceder ás fincas e cortar a madeira, e esta situación, ademais, pode xerar problemas e disputas entre a veciñanza que aínda non puido cortar e os que queren tomar posesión da súa nova propiedade, algo que creemos que a toda costa debemos evitar. Polo cal preguntamos dende o Concello se fixo algunha xestión para solicitar unha prórroga para retirado do arborado e agora que son coñecedores desta situación se van a solicitala. A primeira pregunta a resposta é non e a segunda pregunta debatéis unha moción antes sobre o particular. A Unidade Veciñal ten aquí unha, dúas, tres preguntas escritas. Son as que contaba vostede con elas, non? Sorpresa. As administracións locais, sendo as que están máis próximas á cidadanía, teñen a obriga de levar a cabo políticas e accións encaminhadas a garantir a igualdade efectiva entre mulleres e homes en todos os eidos da sociedade, económico, político, social, etc., así como para previr a violencia de xénero. Unha das ferramentas coas que contan os concellos para lograr estes obxectivos son os plans de igualdade e oportunidades municipais, a través dos cais se articulan actuacións e iniciativas pensadas para reducir as desigualdades aínda existentes hoxe en día entre as mulleres e os homes, tanto no eido público como no privado. O Concello de Dodro puxo en marcha no ano 2019 o cuarto Plan de Igualdade de Oportunidades entre mulleres e homes, que estivo vixente entre os anos 2019 a 2022. Ese plan naceu coa vontade de ser un instrumento útil tanto para o persoal técnico e político do municipio como para a poboación en xeral. Para os primeiros, unha folla de ruta a seguir, a partir da cal deséñanse programanse diversas actividades que favorezan a igualdade, a coeducación, a conciliación e a prevención dos malos tratos, repercutindo, en definitiva, nunha mellora sustancial da calidade de vida da veciñanza de Dodro. Este plan de igualdade, que estivo vixente hasta 2022, vai camiño dun ano desde a súa caducidade, pois xa estamos en setembro de 2023, sen que o Goberno fixera ningún traballo neste sentido. Tendo unha ferramenta fundamental coa que traballar para reducir as desigualdades entre mulleres e homes, cando se vai elaborar e presentar á sociedade e ao personal municipal o quinto Plan de Igualdade e Oportunidades entre mulleres e homes do Concello de Dodro? Pois, como vostede moi ben dixo no antepenúltimo párrafo, estamos en setembro do 23, sen que o Goberno fixera ningún traballo neste sentido, porque no orzamento do ano 2023, aprobado por tres grupos dos que estamos aquí, non contaba estes cartos para este tal. Farémolo incluir no ano 2024 e farémolo tan pronto poidamos. Seguinte pregunta, sí. O pasado 13 de xullo este pleno aprobou por unanimidade a moción presentada pola Unidade Vecinal de Dodro, onde se acordaba que o Goberno do Concello de Dodro inicie os trámites necesarios para poñer en marcha ao inicio deste curso académico no mes de setembro o servicio de madrugadores do Bo Día Dodro nas escolas de Bexo, Chenlo, Vigo, Lestrobe e no CPI Eusebio Lorenzo Baleirón. A día de hoxe, xa co curso empezado fai uns días, pode dicirnos como están os trámites para levar a cabo este acordo, se se fixo difusión do Bo Día Dodro e de que xeito e cantos nenos se acolleron a este programa?
Fíxose difusión, a ver, primeiro, como están os trámites para levar a cabo este acordo? Os trámites avanzan viendo en popa toda a vela. Segundo, se se fixo difusión do Bodeadodro, fíxose toda a difusión, punto por punto, xente por xente, persona por persona, neno por neno. E cantos nenos acolleron este programa? 3 nenos en unha escola e creo que 10 no CPI, do cual temos dudas aínda se poderá ser. Mira, podeme dicir onde se fixo difusión? Espera, esta é unha pregunta. Sí, pero podo repreguntar, podo repreguntar. Vale. Quero que me diga vostede onde se fixo difusión pública. Fíxose difusión pública a directora da CRAC, os pais. Iso é difusión pública. Pero foi a difusión que nos consideramos, non? Pero fíxose difusión na rede do Concello, fíxose difusión a través de cartelería, fíxose algún tipo de difusión? Non, vostede non estamos debatindo. Contésteme. Non estamos debatindo. Vostede fixo unha pregunta e eu contesteille. Si se fixo difusión, contestei que sí, de que xeito dixen de forma privada a cada persona afectada, a cada nai e a cada neno directamente e cantos nenos estou yo dicindo? 3 nenos na escola de Vigo e 12 no CPI. Estou eu contestando esta pregunta. Non se fixo difusión pública. Ben, gracias. Teño outra. A Xunta de Galicia aprobou en febreiro de 2023 a concesión de axudas correspondentes ao Plan de Mellora de Camiños Rurais 2023-2024, no que Dodro é beneficiario de 38.439 euros, no que 13.343 corresponden á anualidade de 2023 e 25.096 para a de 2024, segundo a publicación do Diario Oficial de Galicia. Pode decirnos que camiños se verán beneficiados por estas axudas e que criterios ten o Goberno para a elección dos mesmos? Esta pregunta vai a contestar o concelleiro de Obras. Vamos a ver, señor Vicente. O alcalde, mediante a resolución da alcaldía 136/2023 do 31 de marzo de 2023, do que formaba usted parte do Goberno, acordou aprobar a participación do Concello de Dodro no Plan de Mellora de Camiños Rurais 2023-2024 e solicitar á Axencia Galega de Desenvolvemento Rural unha subvención de 38.439 euros para o proxecto Camiño da DP 3302 a Rialiño, Sanxián de Leiño e outro, con un orzamento de 46.511,19 euros, IVA incluído. E douse conta a Xunta de Goberno Local o 11 de abril de 2023, da que formaba usted parte. A indicar tamén que o Camiño e outros é o que sale desde a C305 ali onde o Naranxo e que ven salir aquí a estrada que vai da Igrexa a Dodriño, ali por un estreito. Pregunta escrita para o pleno, perdón, por o grupo do BNG, por favor. Sí, supoño que estará... Hai o criterio. Perdón. O criterio utilizado, e creo que xa o falamos na Xunta do Goberno, pero recordo yo. Perdón, está dicindo a todos, no, pero eu eso, bueno, o criterio que se utilizou son as directrices que marca a GADER, que en este ano diferiron un pouco dos anteriores, que era o acceso dun núcleo de población a un camiño principal é o que consideraban. Antes eran de parcela agrícola a parcela agrícola, agora non, consideramos que era o acceso da carretera ou da estrada da Deputación a un lugar de Dodriño, pasando polo de Paizal. Cumplía todas as características e o outro, desde a Igrexa de Dodro da Igrexa de Dodro a Igrexa de Dodro tamén, pero dentro tamén. Consideramos que eran demandadas por o vecindario, tanto deses lugares de Paizal como do Rialiño, como da Igrexa de Dodro, de facer esas actuacións. Moitas gracias. Señor portavoz do BNG.
paso a ler a pregunta que foi enviada por sede electrónica o día 6 de setembro, a primeira, si está ben seguindo a orden, é a seguinte: a vista das queixas da veciñanza do Concello por fincas e franxas limpas fronte a outras sen limpar, mesmo de titularidade municipal, o Grupo Municipal do BNG traslada a seguinte pregunta ao Goberno Municipal: que criterios e planificación segue o actual Goberno de Dodro para a limpeza no municipio por parte da Brigada Forestal e por parte dos operarios municipais? Esta, como ten dúas partes, vamos a contestar en dúas tacadas. Primeiro, a Brigada Forestal. Criterio de limpieza, ¿no? Criterio de planificación. Vamos a ver. O 25 de 5 de 23 asinouse o convenio interadministrativo entre a Consellería do Medio Rural e a entidade local, Concello de Dodro, para a realización de accións de prevención e defensa contra os incendios forestais durante o ano 2023-2024, confinanciado parcialmente co Fondo Europeo Agrícola de Desenvolvemento Rural, FEADER, no marco do Programa de Desenvolvemento Rural PDR de Galicia 2014-2020. A cláusula cuarta indica o seguinte: cuarta, Programa de Actuacións Preventivas, PAP. Punto 1. O Programa de Actuacións Preventivas, PAP, é un documento esencial para obter axuda para estas actuacións. Nel, a entidade local reflicte a planificación detallada dos traballos de tratamentos preventivos de xeito mecanizado e dos labores de prevención de xeito manual. Presentarase no plazo máximo de un mes desde a asinatura do convenio co contido mínimo recollido no anexo 1. 2. O anexo 1 despois, se quere, falamos del. 2. O PAP presentarase a través da aplicación informática de xestión CONLU, someterase a revisión documental por parte do personal técnico do Distrito Forestal e a inspección previa sobre o terreno por parte do personal funcionario da Consellería do Medio Rural, que verificará as superficies e a viabilidade dos traballos e emitirá un informe no prazo máximo de 10 días. De ser favorable, a Comisión de Seguimento aprobará o PAP, que é o noso caso. Se o informe é negativo, a entidade local deberá modificar o PAP. Unha vez aprobado pola dita comisión, o PAP quedará integrado como parte do convenio e posibilitará o inicio dos traballos. Segundo as indicacións do mencionado convenio e o seu anexo 1, o personal técnico do Concello elaborou o Programa de Actuacións Preventivas de Dodro, asinado pola Alcaldía o 14 de 6 do 23 e remitido á Dirección Xeral de Defensa do Monte 2 días despois, o 16 do 6. Tras revisión documental por parte do personal técnico do Distrito Forestal e a inspección previa sobre o terreo por parte do personal funcionario da Consellería de Medio Rural, a Comisión de Seguimento aprobou o Programa de Actuacións Preventivas de Dodro mediante acta do 12 do 7 do 2023. Eso é o proceso que sigue a decisión de actuacións da Brigada Forestal. E agora mesmo a segunda parte da pregunta era o planificación dos operarios municipais. Esta é máis sui generis. Esta é a que nos van pedindo os veciños. É un pouco o tradicional aquí, non? Porque sempre se fixo así, a frase famosa que vostede seguro que eu, que é cando chegan as festas hai que ir a semana antes ás aldeas, e é o que facía aquí todo o mundo desde tempos inmemoriais, tal e como nos transmiten os traballadores municipales. A frase sempre se fixo así, e vostede creo que xou máis veces tamén, a que nos din máis veces. Sí, no, eu quería que quedara claro a resposta, porque se entendín ben despois do que acaba de decir, que máis que nada unha exposición técnica, é que é o Concello de Dodro quen lle facilita á Brigada Forestal un plan de actuación. É así. E o personal técnico do Concello elaborou o programa. A enxeñeira forestal que temos no Concello, que é a subvención da Xunta, é a que elaborou o programa que ten que validar o personal técnico do Distrito Forestal. Correcto. Para poder autorizar a limpa. Moi ben. Ten vostede aquí outra pregunta máis escrita tamén. Dúas máis. Sí. O BNG de Dodro sabe de varios informes emitidos desde distintos departamentos autonómicos referidos ao recheo nas inmediacións das murallas de Bexo. Ante a preocupación da veciñanza, sobre todo de Bexo, pola cantidade de terra acumulada, espazo ocupado, riscos de derrubes e posibles perigos, entre outros, para os mananciais da aldea, o Grupo Municipal do BNG pregunta que coñecemento e implicación ten o Concello neste tema. Pois o Concello ten unha solicitude de comunicación previa, sin concluir por falta de documentación que se requireu desde o Concello, ten a conocimiento de denuncias diante da Policía Autonómica Seprona e a documentación está agora mesmo na APLU, que é o órgano competente para este tipo de suelo. A última pregunta escrita e outra oral
Ante as queixas de empresas de reparto, entre outras e particulares en todas as aldeas do Concello, o Grupo Municipal do BNG pregunta o seguinte: cando ten pensado repoñer o Concello e acudir ás administracións responsables, Deputación da Coruña, Xunta de Galicia, basicamente, os números, nomes de rúas e prazas xunto con outros indicadores do Concello por estaren en mal estado co fin de mellorar a sinalización municipal tan necesaria e deteriorada polo paso do tempo? Pois, como vostede moi ben di no final da pregunta, tan necesaria, tan deteriorada polo paso do tempo, estamos estudando se somos capaces de no orzamento do 2024, estamos facendo pequenas reparacións con medios propios, como sinais que se están poñendo pois, en Susavila, en Bustelo do Monte, na Devesa, que se iban poñer algunhas, en Lestrobe, pero evidentemente para acometer o que vostede pide é necesario a colaboración ou de outras administracións ou de un acopio de diñeiro que o Concello non dispón. Cando este alcalde presente a este pleno uns orzamentos, intentaremos porque como vostedes moi ben recordan, cada 2 minutos estamos en minoría, intentaremos poder contemplar todas estas peticións. E non hai máis preguntas escritas, pasamos ao plazo de preguntas orais. Si hai algunha pregunta oral, por favor. Sí. Vamos a agardar certo orde. Por favor, señor Somoza. A raíz, entón, da pregunta feita polo BNG en relación co recheo de Bexo, quere dicir vostede que cando o veciño de Bexo lle denunciou o recheo que se estaba a facer, é dicir, cando aínda o señor Vicente era concelleiro de Medio Ambiente e o señor Mariño formaba parte desa xunta de goberno, quere dicir vostede que cando fixo ou tivo coñecemento por parte dese veciño do recheo que se estaba a facer, vostede non fixo caso. Non entendo a pregunta. O sea, a vostede puxo en coñecemento do recheo que estaba a facer esa persona tan cercana ao Partido Popular en campaña electoral do recheo que está a facer. Que persoa estaba a facer que recheo? Non me diga agora o nome sabe vostede. Non, por favor, diga claramente, diga que me está preguntando, eu non entendo a pregunta. Cando o señor Rial de Bexo lle comunicou a vostede que estaba facendo un recheo no monte na Comunidade de Montes, Cruz de Abelán, isto foi no mes de abril, cando o señor Vicente era concelleiro de Medio Ambiente e cando aquí o señor Mariño con persoas cercanas do BNG, membros da Xunta Rectora desa Comunidade de Montes, vostede cando tivo coñecemento por parte dese veciño que estaba facendo o recheo, fixo caso omiso desa denuncia. É que a mí non me consta ese coñecemento, eu non sei o que está vostede a decir. A vostede non lle consta? Non, ese coñecemento que vostede di, non. Non, a vostede o veciño dixo que estaba facendo ese recheo. Isto non é un recheo. debate, eu contestei a pregunta. Eu contestei a pregunta. O sea, non lle consta que tivera esa denuncia por parte. Eu contestei a pregunta. Vale. Non lle consta, se non lle consta, non lle consta. Algúna pregunta máis oral? Sí, dígame. Bueno, vamos así por este orden, xa, se vos parece. Xa, sí, bueno, despois vamos daqui para alá, porque andar saltando igual se me saltan a mí tamén. Non, pero ten Xoan Bautista unha. É igual, pero veñan así, home, xa está, que máis dá? Si, total, non por preguntar non vai haber problema, home. Veña, pregunta, Xoan. Sí, no, reformulamos a moción que tamén presentamos con tempo suficiente o día 6 de setembro, a moción que, en vista do famoso informe que encarga, entendemos, que o Partido Socialista... Encarga o alcalde. Non o alcalde. Efectivamente, pero é o grupo en minoría do alcalde do Partido Socialista. Entón reformulamos o que é o corpo que todos os concelleiros e concelleiras coñecen a través do informe emitido pola Secretaría, non? Volvemos un pouco aos anos 80, no que as mocións non pasaban, porque iban á comisión, como antes recordaba a secretaria, na comisión tumbábanse, e despois volvían outra vez en rogos e preguntas. Entón, volvemos en resumen, nós, como BNG, non consideramos meter mocións de urxencia, creemos que vamos a defender igualmente aos veciños sin apabullar a traballadoras e traballadores do Concello. Acabo dicindo en 3 líneas o que era aquela moción. Debido ás solicitudes da veciñanza das aldeas máis afastadas da capitalidade municipal como Bustelo, a Devesa, Teaio, Pexegueiro, Traxeito, Paizal, o Rialiño, para cando instará a Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia unha mellora e máis periódico mantemento da rede viaria do noso Concello xunto con pintado, repintado municipal no centro e beiras daquelas estradas das aldeas máis necesitadas de Dodro.
Nos instamos á Diputación a que manteña o estado das súas vías con periodicidade semanal prácticamente. Semanal prácticamente. Chamamos á Diputación para que DP3302 en todas as variantes sexa mantida, sea limpiada e sexa tal. De feito, fai pouco estuveron limpando, que ainda romperon unhas mangueiras, non? Aí arriba. Quero dicir que nos instar a Diputación continuamente. A Xunta, instamos á Xunta que manteña as aceras limpas na AC305 e na AC307, que é o tramo da 305 en Lestrobe, e da AC305 que cruza todo o Concello. Isto xa de xeito mensual, porque estamos cansados de dirixir escritos á Xunta, pedíndolle que limpen as aceras, que son súas, que están dentro da súa franxa, como as que ven aí ao salir aí en Dodro, todo este paseo, e estamos continuamente mandando máis. E máis, este alcalde ten unha entrevista solicitada desde antes das eleccións, e despois das eleccións repiteuse diante do director xeral da AXI, que é o último representante, ou primeiro representante da responsabilidade das estradas que atravesan o noso Concello. E, por último, as estradas municipais, pero non menos importantes, como se contestou anteriormente, non temos maquinaria para pintalas, non temos maquinaria para mantelas a nivel de como se di, de asfalto, non temos asfaltadores ni nada, xa ve vostede que estamos traendo subvencións para melloralas, e o tema do pintado, bueno, pois como moi ben dixen antes, e creo que quedou claro, trataremos de no seguinte orzamento do ano 2024, non vai haber cartos que cheguen, é a miña opinión, incluir unha partida para pintar o que vostedes soliciten. Que isto vai se ter que negociar, habrá que valorar o que costa a pregunta que vostede fai e tratar de cumplila o máis pronto posible. Non é a miña intención deixar sin pintar ninguna carretera, ollo, que quede claro que as queremos pintar todas, colores chulos, pero... Perdón, señor Vicente, por favor, algunha pregunta oral? Sí, xa ve se acabamos xa. Non, xa posso. O Concello de Dodro sacou ou pretendía sacar unha liña de axudas para 7 comisións de festas de 5.000 euros a través dunha subvención de concorrencia non competitiva na que corresponderían alrededor de 700 euros a cada unha. Foron varias as comisións que nos indican que non cobraron as subvencións despois de facer os trámites necesarios que se indicou no Concello. Pode indicarnos en que situación están estas subvencións ou por que non puderon ser adjudicadas? Están en marcha, esperamos que se poidan executar o máis pronto posible. Estamos no exercicio 23, que é cando se comprometerán, e